presentar ese discurso, esa información que seguro que nos vai deitar novas luces ou, polo menos, novas olladas alrededor da significación dunha institución das características do seminario. Ten a palabra o profesor Pillares Paz. Boas tardes, gracias primeiro ás institucións que acollen este curso, ao presentador e a vos presentes. Como xa se dixo, vou falar así dunha forma un pouco xenérica do que foi o Seminario de Estudos Galegos nunha perspectiva, pois, quero dicir que relativamente analítica, pero que non me dará tempo a expoñer polo miúdo todo. En todo caso, debo decir que xa se dixo aquí hoxe pola mañá, e supoño que se dirá máis veces, o Seminario de Estudos Galegos é unha institución realmente peculiar e especial, durou pouco tempo, no contexto dos centros similares ou análogos que houve na Península Ibérica, xa non digamos fora. Foi quizá o máis serodio, o máis tardío, pero o que importa non é a estas alturas queixarse ou facer un balance do que puido ser e non foi, sino, sobre todo, ver cales foron as súas fortalezas e cal foi, en fin, o seu traballo e a súa aportación. Empezarei por decir que é unha institución de alta cultura, ou foi unha institución de alta cultura, con todo o que isto significa no primeiro tercio do século XX. É dicir, un centro que, en principio, tiña que abrirse un lugar entre outras institucións culturais, fose universidades, fosen academias, fosen incluso organismos máis particulares e incluso privados, como pasou en casi todos os centros análogos de Europa, tivo como obxectivo fundamental o dotar a comunidade política de que pertenecía, fose ou non considerada unha nación, e tivese ou non Estado, como un instrumento que debía construir e contribuir a crear conciencia nacional e a transformar a vida dos seus conciudadanos a través da cultura, da ciencia, da divulgación científica e de todas estas cousas que fixo o Seminario de Estudos Galegos. De modo que ser alta cultura significa que non era un centro educativo, que era máis ben un centro de investigación, que ten que ver cos outras institucións, pero non depende de ninguna delas, e aquí estuvo a súa grande fortaleza, pero tamén, en certo modo, a súa propia debilidade, porque foi unha institución que tivo moitas dificultades para, podemos dicir, que manterse viva máis alá do entusiasmo dos seus fundadores e dos seus membros durante os 13 anos en que viveu, e cun sostén económico e institucional e un amparo institucional relativamente ou altamente fraco ou débil en comparación con outros centros da época, xa non digo estatais, sino tamén de Cataluña, do País Vasco e de outros lugares. Tomei como foto representativa do seminario das poucas boas que hai, e esta é unha das boas, porque é de Pinto, de Pontevedra, tamén tomada en Pontevedra. Esta que reflite unha das xuntanzas, creo que é a cuarta, que se celebra en Pontevedra no ano 28. E aquí é onde está, como podemos dicir, que reflectido o que é o seminario xa desde o principio, desde os primeiros anos, que é unha mistura de persoas experimentadas con outras máis ben xóvenes, universitarios e non universitarios, fundadores que foron fundadores en tal que, por tanto, teñen un motivo para estar aquí. Por exemplo, fundadores, aí está Figueira Valverde, hai mestres que xa son os grandes da xeración Nós, que aí están, mestres da universidade, que é como unha suma de fundadores de xeración Nós, de catedráticos de universidade, tamén de algún mecenas, por exemplo, ese que está en primeira fila con chapeu, que é Joaquín Arias Sanjurjo, que foi un dos grandes mecenas do seminario, un dos poucos mecenas que tivo o seminario. Ben, o seminario, por tanto, como sabedes, fundouse 12 de outubro ou 19 de outubro de 1923, agora viremos por qué, chegou nas súas actividades hasta xullo 36,
unha vida lánguida prácticamente sin actividade ninguna até o 40-41, e despois foi incautado pola Universidade de Santiago e finalmente, como saben, foi os seus fondos, en gran medida, e moitas das súas persoas tamén incorporáronse ao Instituto de Estudios Galegos Padre Sarmiento, o Instituto Padre Sarmiento de Estudos Galegos. Tanto é así que a estrutura das seccións que tiña o seminario reprodúcese casi na súa totalidade no Instituto Padre Sarmiento, outras cousas non se reproduciron naturalmente, pero, por decirlo xa dun modo un pouco máis práctico, na exposición que tive a ocasión de comisariar, que está na Cidade da Cultura, me atreví a decir que o 80% ou casi das pezas que ali están, dos fondos que ali se manexaron, pois proceden do seminario a través do Instituto Padre Sarmiento. Proceden tamén de outros lugares, do Museo de Pontevedra, da Universidade, do Fondo Risco, do Museo de Ourense, etc. Pero o bloque fundamental é justamente o que se gardou, que non foi todo, pero o que se gardou no Instituto Padre Sarmiento. Isto, quero dicir que é unha mostra do que sucedeu no final do seminario. Se teño tempo, despois diré algunha cousa, pero, sobre todo, como vai haber outra sesión dentro de 15 días sobre este aspecto concreto, é dicir, a ubicación e explicación do Seminario de Estudos Galegos en comparación co Centro de Estudos Históricos de Madrid, co Instituto de Estudios Cataláns, coa Sociedade de Estudos Vascos e co Instituto Oxe Sociedade Martín Sarmento de Guimarães, aí podemos confrontar nun día inteiro, de forma máis especializada, en que se parece e en que se diferencia a institución galega destas que acabo de mencionar. Bueno, volvemos ao principio, entonces. O seminario fundouse en 1923, temos moitas explicacións para el, algunhas persoais, por exemplo, as dos seus fundadores, ou de algúns que foron membros non fundadores, por exemplo, de Bouza Brei, ande que o di nunha entrevista en 1956 na revista Galicia Emigrante, di, a idea foi miña, o entusiasmo de todos. Creo que o entusiasmo era de todos. Que a idea fose súa probablemente non é de todo certa, pero el foi, quizá, o máis importante no que foi os primeiros pasos do seminario, como logo veremos. Hai tamén algúns outros interpretacións por a de Filgueira que son bastante pertinentes, que se foi o fruto dunhas conversas previas en Pontevedra, ou xa se falou aquí da xuntanza de estudos que se constituiu en Pontevedra no ano 19, dese nicho de Pontevedra naceron ideas para o que el despois defineu, que é parecido ao título que leva este curso, Saber Galicia. É como saber de nós, pero el dice saber Galicia, dice Filgueira, saber Galicia. Dice que nas conversas, nos viaxes, no coñecemento do que sucedía en Galicia naquela altura, a súa obsesión era saber Galicia. Por tanto, hai aquí unha decisión, creo que é moi importante, de dedicarse á investigación. E traiga a colación tamén unha referencia máis tardía do musicólogo Baligay, que a fai nun texto bastante importante publicado no ano 54 en México, xa onde estaba exiliado, onde, entre outras cousas, fala da xeración do 1927, que realmente é a xeración do seminario, non tanto das irmandades, nin a xeración nós tampouco, e onde recoñece que, isto que aquí suliño, que a los jóvenes nos correspondía resolver os problemas de nuestra tierra. Por tanto, é unha idea juvenil, con moito entusiasmo, que queren saber Galicia, e que é unha idea basicamente juvenil, o sea, de rapaces novos, que por algunha razón que, en fin, é explicable, pero que non é sempre posible entender, foron capaces de levar adiante isto. Tiveron que facelo buscando un lugar dentro da universidade. Estou adscrito á Universidade de Santiago, pero non formaba parte da Universidade de Santiago. Beneficiouse do que pasou na universidade no ano anterior coa ampliación da antiga Facultade de Filosofía e Artes en estudios de Historia e estudios de Química, que deron lugar despois á Facultade de Ciencias ou Facultade de Química e Facultade de Filosofía e Letras, sección Historia. Isto foi un elemento fundamental porque os profesores novos que viñeron a estes novos estudios foron decisivos para a formación dos membros do seminario.
Tiñan detrás de sí comisións de monumentos locais, seminarios diocesanos, sociedade económica, pero podemos dicir que, a pesar de todo isto, o seminario foi un centro novo, foi un centro que podía compararse a todos estes que antes a citei, a ILE, o IEC, o Instituto de Estudos Cataláns, a Sociedade de Estudos Vascos, os seminarios alemáns, as écoles francesas, etc. A súa fundación gozou dunha anclaxe simbólica especialmente interesante, porque esta fundación ten que ver, primeiro, cunha anclaxe conectada con Rosalía, e, por tanto, coa fundadora da moderna literatura galega. E a viaxe a Ortoño non foi unha casualidade, foi o resultado tamén de conversas que se fixeron nos claustros e no patio da facultade da antiga universidade, hoxe Facultade de Xeografía e Historia. Como recorda Tobío, había varios que estaban intentando facer faladoiros, empezar a entenderse sobre o que pasaba en Galicia, etc. E nesto conectaron con un rapaz que era xa moito máis vello que eles, que era Bouza, e Bouza estaba moi interesado en Rosalía de Castro. Rosalía de Castro, para Tobío, era unha figura familiar, porque coñecíase a través da súa tía aboa, e tiña cartas, etc. Escribeulle incluso a Bouza, e Bouza así o recoñece despois en textos posteriores, do que é importante que lle foi aquela conexión con Tobío, e, por tanto, ir a Ortoño significaba vincularse a Rosalía de Castro. E logo, hai outra vinculación un pouco máis indirecta que realmente a verbalizou ou a pintou Castelao nunha viñeta ao pouco tempo publicada en El Pueblo Gallego, en novembro de 1923, que se dedica aos estudantes de Compostela. E os estudantes de Compostela son os fundadores do seminario, e que Tobío fala de que toda gran obra debe ter un druida, debe ter un poeta ou un autor que lle dé unha imaxe do que vai pasar despois, porque teñen contacto coa divinidade. E entre a mensaxe que está no profeta, neste texto de Isaías, que está tamén no pórtico da gloria, é que o pobo que anda en tinieblas veu unha gran luz, que ilumina, por tanto. Por tanto, aquí hai anclaxe emotiva, literaria, simbólicamente moi poderosa, e anclaxe racional, anclaxe científica, casi podíamos decir. Queremos dar razón, queremos ter luz para entender esta terra, para saber Galicia. E isto que significa, sin duda, esta anclaxe simbólica. Institucionalmente, foi a universidade realmente o lugar onde desenvolveron gran parte do seu traballo. A universidade é claramente o seu viveiro, pero non é a súa mai. É dicir, que a universidade non mandaba no SEG, no seminario, pero o SEG sin a universidade sería outra cousa, porque tería que ter algunha institución política. Por exemplo, o Instituto de Estudos Cataláns nace un pouco contra a Academia de Boas Letras, que hai en Barcelona, un pouco contra a universidade, nace separado, pero tamén con profesores universitarios. No caso de Galicia non hai esa posibilidade, porque o Instituto de Estudos Cataláns é fundado por Prat de la Riba por un decreto oficial da Diputación de Barcelona, onde dice que nomeo membros do Instituto a estes señores, 7, e non a outros. E o presidente son eu, o político. E ides ter todos un estatus, un salario, edificios, o que sexa. Aquí non foi eso. Entonces, a universidade foi importante porque acolleu, e acolleron algúns dos seus profesores. Primeiro, Cotarelo Valledor, que xa foi mencionado nesta sala, era o catedrático de Teoría das Artes e da Literatura, ou a inversa, que realmente creo que apoiou bastante estes rapaces por ser alumnos del, tamén porque ele estaba un pouco mancado, podíamos decir, polo maltrato que ele entendía que se lle fixera, non sendo catedrático de Lingua e Literatura galaico-portuguesa na cátedra que se abreu en Madrid no ano 13, e que foi coberta temporeiramente, por pouco tempo, por Vítor Saiz Armesto. E estaba mancado por eso, porque unha parte da intelectualidade galega
foi contraria a Cotarelo, empezando por Murguía, presidente da Academia. Entonces, eu non quero facer xuízos de intencións, pero este apoio así tan franco ao seminario, pois creo que se podes entender como un axuste de cuentas tamén coa propia Academia. Ese apoio significou, primeiro, darlle un nome, porque non sabían que iba a ser. El seminario quedaron un pouco sorprendidos os fundadores. Seminario, por qué? Entonces tuve que explicarles que había unha institución fantástica na Europa daquel tempo, especialmente na Alemanha, que era o seminario, que era o lugar onde realmente se desenvolvía a investigación, de forma dentro da universidade, pero con outros métodos. E o seminario era como un lugar onde se debatía, onde se presentaban documentos ou fichas ou o que fora, onde todos participaban, pero había un mestre que estaba dirixindo eso. De modo que o nome seminario non é un nome escollido ao chou, senón que ten que ver con esta vinculación, digamos, mentalmente, na cultura universitaria e científica europea. E logo dalles un programa que, según texto de Tobío, foi reunir fichas para a bibliografía e reunir fotos para un arquivo iconográfico. É dicir, ler libros, empezar a buscar libros, a ordenalos, a saber cuáles eran os que faltaban, os que non, a facer unha biblioteca, se fora posible, non como a Biblioteca de Cataluña, que chegou a ter en 4 ou 5 anos 500.000 volumes. A do seminario chegou a ter 5.000 volumes. Non está mal. Non choren por eso. A da Facultade dos Estudios de Historia tiña 4.000, con 6 catedráticos e quanta cousa había, non? De modo que reunir fichas significaba ter información bibliográfica, pero tamén ler para poder entender o que estaba pasando en Galicia e na súa cultura. E así é como os seus fundadores se van constituindo, 6 que van a Ortoño e 9 que van a Casa de Cotarelo. O máis importante a destacar é que estes fundadores son dunha estirpe e dunha procedencia social e dunha formación totalmente distinta do que era común naquela altura. Eran novos, eran do litoral, estudaban basicamente Dereito e Letras, e eran casi todos da mesma idade, ainda que había algúns máis vellos que outros. Hai algún que, por exemplo, Vidán Freiría, que está un pouco fora de xogo neste punto, Bouza, que é o alumno que xa está en quinto de carreira, e os demais están en primeiro ou en segundo de carreira. Insisto moito nesta idea de que son dunha extracción social, territorial e etario e de edade tamén distinta. Imaginen, os que formaron o Instituto de Estudios Cataláns tiñan 40 ou 50 anos. Os que escolleu Prat de la Riba eran 20 ou 30 anos máis vellos que estes. Porque isto foi unha autoorganización. Non foi decidido desde arriba, máis que con un certo amparo de profesores universitarios. De modo que o seminario é o resultado dunha fractura cultural e dunha fractura xeracional. Como dice Lois Tobío, non había no seminario unha fractura xeracional no sentido que fosen uns vellos e outros novos, pero recoñece que realmente había pois unha integración de todos. E isto que significaba? Que había esa maravillosa hermandade que non actuaban como academias. A academia está, non sei se estará no futuro, un pouco condenada polo seu perfume ilustrado de ser un lugar de distinción. É onde se está en virtude desa distinción, non en virtude do que fai ou que pode facer cada quen. E, ademais, é limitado. Estos construíron un instrumento ou unha institución que era bastante ilimitada, o sea, que podía entrar moita xente, con aspectos académicos, con un discurso de ingreso, pero ao propio tempo eran bastante novos, e, por tanto, podían combinarse con vellos. Por tanto, hai aquí unha integración xeracional, non? E o que, desde o punto de vista cultural e territorial, a min gustaríame pensar que isto está ben explicado. Creo que está ben explicado en 2 romances de Otero Pedraio, no romance Arredor de sí e no romance de Valar. No romance Arredor de sí contase a educación sentimental de Adrián Solovio, un egotista, unha persoa angustiada, como que é el, que pode ser, como se debe educar, e que acaba todo
chegando á pregunta, quen son eu? Non sabían quen era. Entón, tiñan que andar noreando, como dixo Risco, noreando por distintos países e culturas á búsqueda dos seus mestres. É dicir, que Risco dixo que eran prediscípulos dos seus mestres, que é unha cousa bastante curiosa. Non? En cambio, 4 anos máis tarde, xa con esta experiencia, etc., en De Valar, Otero Pedraio describe o que podemos chamar o modelo Martiño de Umbría, que é un dos protagonistas do romance de Valar. E aí se fala expresamente en varias páxinas, ou moitas páxinas, da xente que estaba alrededor do seminario, da que integraba o seminario, da que facía no seminario, todo eso. E dá algunhas claves que me parecen moi importantes. A pesar de que ainda non tiña amigos, gustáballe pasear cunha mociña de ciencias. O da xeración nós non pasearían nunca cunha mociña de ciencias. Pasearían cun estudante de Dereito, o aspirante a registrador ou a notario, ou ao máximo onde letras. Era filla dun boticario, chamábase Eulalia. Gustáballe o laboratorio e non olhaba para as arquitecturas, Eulalia. E dice, el chamáballe Baia. Aquí está unha das claves. De Eulalia a Baia. Isto dito por Otero, non digo eu. E isto que facía os membros do seminario. El podía ser un destes fundadores. O sea, Martiño de Umbría é como o tipo ideal que representa a un dos fundadores, cualquera deles. Non? En fin, tive o medo de se atopar no seminario de estudos galegos, tiña deprendido esa disciplina e tal e cual, pero teimaba a responder cumpridamente á pregunta, e aquí está a clave, para que son bo? Non quen son eu, senón para que son bo? Que podo facer por Galicia? Ou que podo facer por saber Galicia? Ou por saber de nós mesmos? E isto é o que representou, creo que, en boa parte o propio seminario. Felizmente tivo algúns intérpretes, Filgueira xa o dixen antes, Lois Tobío, un texto tardío, 1979, pero que é moi bon, que o Consello editará dentro de pouco, e logo, desde logo Otero, en moitos textos, pero en cartas, etc., pero nestes dous romances, moi atinado. Non? Isto significa que as relacións con outras institucións foron relativamente difíciles, especialmente coa academia, xa dixen antes algo sobre estas diferencias ou lonxanías afectivas do seminario coa academia, que despois se foron limando. Ao principio, cando foi elixido para suceder a Murguía, tanto Martínez Salazar como, sobre todo, pola repentina morte de Martínez Salazar, de Ponte Blanco, os ánimos a favor da academia eran moi baixos. Non? E, de feito, incluso, xente tan sensata, poñamos, como Filgueira, se mostraba, cando algúns portugueses preguntaban, bueno, e que facemos coa academia? Dice, non, ustedes veñan para o seminario, a academia non é cousa nosa. Isto dice nos anos 25, 26. Non? De modo que había como unha disputa institucional que tiña algún razón de ser. De feito, cando é elexido Eladio, que foi o primeiro presidente despois de Murguía, que estaba realmente anclado na cultura galega, pois escríbelle ao presidente do seminario e ofréceselle incondicionalmente. Finalmente, despois sería el membro do seminario e habría unhas relacións incluso un pouco máis estables. Vedes aí nesa fotografía, que é unha das poucas que hai, que pode resumir o que era a academia co que era o seminario, onde están moitos académicos membros do SEC, Eladio, Otero, Lugrís, del Castillo, Villarponte, pero tamén dirixentes novos do seminario, algúns deles non membros, por exemplo, Sebastián González está aí na esquina, e algúns outros que están nesta fotografía. Non? O seminario gobernouse a través de seccións. Esta non é unha idea relativamente fácil, facer seccións para distribuir o traballo. Foron bastantes seccións, moitas máis que a do Centro Catalán. Catalán tivo unha, despois dúas, despois tres, hoxe ten 4. Só 4 seccións. Pero esas 4 seccións son toda a cultura catalana, toda a institucionalización da cultura catalana. Aquí estas seccións son seccións como de traballo, non? Representan áreas de coñecemento, que diríamos chamar áreas de coñecemento. Todas teñen, pois, algún
un responsable, algún está en dúas, pero en xeral as seccións, pois, quere dicirse que representan o que é a diversidade do propio seminario. Aquí están, por exemplo, pois, os directivos, os grandes persoeiros de nós, os mestres xa, os que convírtense de ausentes en mestres dos rapaces do seminario, é dicir, que Castelao, Otero, Risco e Cuevillas. Aquí están os membros da universidade, hai 4 membros da universidade aquí, nestas direccións de seminario. Hai algúns que están de directivos, pero son por ser xa membros novos do SEC, son fundadores ou son incorporados posteriormente, por exemplo, eu que sei, Antonio Fraguas e algún outro, e están algúns externos, por exemplo, o cura Carro, que incluso dirixe todas as seccións, ou algúns profesionais liberais. En conxunto, son Universidade e NOX, ou NOS e Universidade, máis a propia autoformación dos membros do SEC, os que gobernaron o centro durante os 13 anos, 12 anos e medio que durou activamente. As seccións eran a base, logo había un consello directivo, había naturalmente presidentes, os presidentes xa foron mencionados aquí, pero, bueno, vou recordar que 3 deles catedráticos de universidade, non é casual que sexan catedráticos de universidade, e un deles sería o despois, que era Otero Pedraio, pero, en fin, o presidente por antonomasia foi Cabeza de León. E, como recoñeceron algúns seminaristas despois, foi unha ocasión excepcional que escollesen a escoller a Cabeza de León, porque era un home de raíz regionalista, ben instalado na sociedade galega, catedrático da universidade, decano da Facultade de Dereito, con sabiduría máis por experiencia do que por libros, pero ao propio tempo integrador. Basta ver a imaxe do seu enterro en Santiago de Compostela no ano 34, fins do 33 ou 34, que está cheo de xente, coa súa esquela no periódico, escrita en galego, por certo, e, por tanto, era considerado como un referente. Era un señor maior, pero non nada que ver nin con Cotarelo, nin con Luis Iglesias. E Otero, que podía ser o seu sustituto realmente, xa chegou tarde, non? O seminario, como dixen antes, tiña autonomía de xestión, non dependía da universidade, pero estaba na universidade. Tiña un tipo de membros que era distinto tanto da academia como da universidade, entraban facendo un discurso, e o número era máis ou menos ilimitado, cual revela que non era exactamente a distinción o que se pretendía, mas senón podemos decir que a vinculación coa cultura galega, o dominio da lingua, ou o interés diríamos así de forma vulgar, polas cousas de Galicia. É dicir, que fose capaz de saber algo de arte, de lingua, de literatura, de creación, de historia, de etnografía, etc. Por tanto, o número era limitado. Non tanto para que houvese demasiados. Chegaron a estar nominativamente máis de 200, pero efectivamente 100 e pico, porque algúns foron propostos, leron o discurso, pero nunca máis fixeron presencia, outros nin fixeron eso, de modo que aquí hai como, en fin, hai unha non sei que, non é unha improvisación, pero é un entusiasmo. Hai un resultado daquele entusiasmo do que falaba Bouza Brei. Para sobrevivir, como xa dixen antes, claro, estas institucións non eran estatais e, por tanto, deberían ter un financiamento estable. En termos comparados, os seminarios todos galegos tuvo unha, aunque o dixeron os que fixeron a historia dos seminarios 10 anos de actividade que fixeron Filgueira e Sebastián en 1934, falan da xenerosía, con esa palabra, ese neoloxismo que usou Filgueira, creo, pero esa xenerosía ou xenerosidade era relativamente escasa, non? De modo que tiñan algúns apoios das diputacións, ao máximo 1000 pesetas, entregadas cando fose. Tiñan apoios de algúns entidades privadas ou mecenas, os propios membros pagaban unha cota pequena, pero pagaban.
En que o gastaban? Pois, basicamente, nas súas publicacións. En arquivos, por exemplo. A revista Arquivos, pois, ocupaba case a mitad do gasto. Según Cabeza de León, nunha entrevista que concede no ano 31, quizá dunha forma un pouco pesimista, dice que realmente o orzamento do seminario non pasaba máis alá do que cobraba un porteiro dunha institución oficial, que el calculaba en 4.000 pesetas naquela altura. De modo que isto era o que há. Pero, bueno, este mapa permítenos tamén ver cual é a implantación territorial e social, pero sobre todo territorial, do seminario, non? Porque, como os seus fundadores, basicamente urbano, basicamente litoral, basicamente meridional. É dicir, o norte ten pouco relevancia, tanto en socios, a Coruña, unha cidade que daquela era casi a punteira de Galicia, pois 12 socios protectores frente a 39 en Pontevedra, por exemplo. É dicir, que hai unha descompensación enorme. Ben, é verdade que Santiago ten a primacía, porque era o lugar onde estaba, pero, en fin, este era o panorama. E a isto se hai que engadir pois, o que costumbra ser, durante o primeiro tercio do século XX en Galicia, o apoio da Galicia de Alenmar. É dicir, os centros galegos, a institución cultural de Bos Aires, persoas a título particular, sociedades pequenas, de parroquias incluso, pois, así como concellos, aportaban un pequeno óvalo para o seminario. Para facer que? Pois para facer, primeiro, traballo de campo e traballo de laboratorio. Isto foi moi importante que desde o principio se tomase a determinación de que non se podía estar solo nunha torre de Almasí, nin de estar na facultade ou nunha biblioteca, que tamén había que facer fichas e papeletas na biblioteca. Fichas de libros e papeletas resumen dos libros. A maior parte dos estudiantes daquela altura en toda Europa facían papeletas. En Suecia, en Madrid, ou en París, e tamén en Santiago. Porque era o modo, non había outros métodos que hoxe temos, para poder ter unha formación intelectual digna de tal nome. Eu recordo de ver, por exemplo, o pequeno fondo que se conserva de Ramón Iglesia Parga, que puido ser seminarista, pero non foi estudiar a Madrid, despois estivo en Suecia, estivo en Alemanha, etc. E o que se conserva dele, pois foi po exilio, é unha caixiña case de zapatos con fichas de libros sobre o americanismo. Dedicábase á historia de América e a todo o que tuera que ver coa cultura, a literatura, especialmente a etnografía americanista. Eran fichas. E era un señor que lía en sueco, lía en alemán, lía en inglés, lía en español, naturalmente. E isto, máis ou menos, é o que tamén fixeron aquí. Pero, aparte das fichas, traballo de campo. E o traballo de campo foi facer xeiras. E as xeiras desempeñaron unha función extraordinaria, porque as xeiras eran como misións. Eran as misións que se facían en todo o excursionismo científico, non científico, da Europa do momento. Eran saídas ao campo, eran comprobación in situ do que estaba sucedendo, de como estaba unha igrexa, como estaba un árbore, de como estaba un camiño, de como estaba un mosteiro, ou que estaba un retablo, como falaba a xente. Todo iso era motivo para ser estudado, non? E isto que se fai nas distintas xeiras. As xeiras foron varias, quizá a máis importante e da que non temos aínda, por desgracia, casi nada publicado, foi a do Deza, porque se fixo durante moitos anos. E foi onde houve unha maior congregación de miradas distintas, de especialidades diferentes, tanto experimentais como, digamos, culturais, ou filolóxicas, históricas, etnográficas, etc. Claro, o libro máis coñecido é Terra de Melide. Pero o libro Terra de Melide, en parte, foi unha xeira breve e, sobre todo, foi un traballo de despacho, que cada un autor, incluso non galego, fixo unha aportación. E todo iso sumouse a esa maravilla que é o Terra de Melide,
que cando se foi reeditado con motivo do novo Seminario de Estudos Galegos no ano 1978, no prefacio dice Filgueira que era como foi a súa aposta de largo, o sea, que o modo de, o sea, como mostrar o que eran capaces de facer, porque aí está textos non só de Otero, de Risco, de Cuevillas, senón tamén textos de xente de fora, que procedía, por exemplo, do Centro de Estudios Históricos e da Institución Libre de Enseñanza. E tamén, dado que o seminario tiña vocación interdisciplinar ou pluridisciplinar, había que traballar en laboratorio. O laboratorio foi algo menor, pero foi excepcional, porque informou realmente o que era a nova Facultade de Ciencias. E algúns dos catedráticos novos, como Fernando Calvet, ou dos alumnos desos catedráticos, como moitos que non chegaron a ser moi coñecidos, pero este que está aquí, Parga Pondal, foi realmente importante, formado en xeoquímica, tamén en universidades estranxeiras, especialmente en Zúrich, foi capaz de desenvolver un programa de investigación en xeoquímica. E estaba don Luis Iglesias, que foi despois presidente, que tiña ese consultorio de plagas del campo, que pode verse no actual Museo de Historia Natural Luis Iglesias da Universidade de Santiago, a riqueza de materiais con que traballaba e a riqueza de, en fin, tamén de libros, pero sobre todo de instrumentos que el tiña. As xeiras crearon un estilo propio. Referireme só a isto que conta Tobío nesta evocación, que é moi importante porque define o que é o estilo, que a mí me parece que é unha das cousas máis novedosas do Seminario de Estudos Galegos. Non é que fose único, porque se facía en moitos outros lugares de Europa. Incluso se intentaba estar facendo na universidade naquela altura, pero non coa determinación que se facía no propio seminario. E aquí o propio Tobío revela esta idea de que estaban loitando contra a pompa academizante. Para decirlo en termos de Luis Seoane, era estar contra a Casa da Troia, contra a Universidade Troiana, ou contra a universidade que era solo considerada como un lugar para conseguir un título, é dicir, nunha facultade, e a facultade que é? É aquele centro que te faculta para exercer un traballo profesional. Pero aquí estamos falando de facultades que teñen o mesmo nome, pero que teñen outra función, que son facultades menos profesionais, máis desvolcadas á investigación. E aí veñen as xeiras e veñen este alonxamento do regusto oratorio, declamatorio, pomposo, iso que tamén Otero Pedrallo nas súas memorias me parece que fala cando era estudiante en Madrid, que estaba moi aburrido das pesadas escolásticas, de profesores que el tiña que asistir nas clases, incluídos algúns como Nicolás Almerón, que era un vello republicano, pero que tamén tiña esas pesadas escolásticas de repetición dun libro, por iso se chamaban os catedráticos lentes, é dicir, que lían. E no portugués antigo, xa non tanto, e nese antigo esta palabra, ser lente. E lente é o que lé, é o que lé o libro. O libro non leen os alumnos que non poden ler. Lê o profesor e fai unhas glosas. E iso é a formación. E esa formación en medicina, en farmacia, en dereito, etc. De modo que un estilo que, ademais, foi de grande irmandade. E por eso, non sei se isto é excesivo, pero Tobío dice que nada de genios, nada de sabios eruditos, nada de monstruos sagrados. É moi forte isto, non? Trabajo en equipo, sin pompa. Cada obrero a su pared, a su piso, a su techumbre. E como teníamos pocos obreros, había que trabajar en distintas obras. Desta aí sale esa idea interdisciplinar. E sale a idea de que todos estaban con todos e podían colaborar todos, non? Que no fondo é o mismo que pasaba na Institución Libre de Enseñanza, en certo modo. Se non o teño aquí, pero, en fin, podo evocar os recordos que ten Sánchez Cantón, por exemplo, que era máis vello que os seminaristas, dos seus seminarios no Centro de Estudios Históricos impartidos por Méndez Pidal, pois aí dice casi o mesmo.
Dice, ali todos nos sentábamos ao redor dunha mesa de madeira dura, en cadeiras tamén duras, e cada un expuñía un tema. E o mestre decíanos que sí, que non, e tal. E cando lle preguntábamos a él, moitas veces decía, pois non sei, pois teño que mirar, pois teño que investigar, non lles podo contestar. Menéndez Pidal. Esa é a clave. Entón, este labor de traballo en equipo, de nada de xenios, todos colaborando, creo que foi algo que marcou o estilo e os contidos de traballo do seminario. Aquí incorporo algúns textos coetáneos tomados da mesma época. É dicir, o caso de Filgueira, que xa o citei varias veces, axuntámonos todos para escoitar a comunicación feita por algún dos membros. E quixemos que ningunha leira da ciencia quedase fora. Aí está unha das marcas do seminario. E logo outra que hoxe nos parece tan obvia, o costume que temos de non publicar sen que o vexan 3 amigos é práctica que aprendimos dos xesuítas. A revisión por pares casi está aquí implícita. E finalmente que isto, como dice na Terra de Melide, as xeiras fixeron do seminario unha irmandade. Como decía antes, isto era o que quixo facer o Centro de Estudios Históricos en Madrid, ou o Instituto de Estudios Cataláns en Barcelona, pero con máis medios, naturalmente. Por exemplo, de Madrid quería facer traballos en seminario, excursiones, exploraciones e traballos especiais. Pero traballos en seminario. Non era para recibir un texto e para repetilo memorísticamente. Era para aprender colectivamente. Claro, quizás estou aquí poñendo o seminario polos cornos da lúa, pero, en fin, hasta o gran Otero Pedraio, nese romance que antes aludín, puido mostrar eso, esa diversidade de mestres e de estudantes que formaban o elenco dos que se ocupaban de cousas de Galicia, non? E como uns facían etnografía, outros arte popular, outros linguaxe ou novas verbas, outros descubrían arte, os antigos camiños, os castros de Grevios, etc. E discutían libros novos. Non oían ao profesor, discutían entre eles libros novos, falaban sempre en galego, mas sendo irmáns non formaban couto pechado, nin puñan os máis pedriños no camiño. Visión un pouco idealizada, probablemente. Digamos que favorable do mestre Otero Pedraio, probablemente. Pero dá unha imaxe non directamente política, senón máis ben literaria do que era esta irmandade do seminario. Bueno, nos Xeiras, que foi quizá onde máis se viron eles, pasaba de todo. Entre moitos textos que hai, especialmente no Museo de Pontevedra, este procede do Fundación Risco, escollinlles este porque son os poemas que uns dedican a outros, basicamente a Vicente Risco, non? Non sei se son capaces de lelos. Non. Bueno, leo, por exemplo, o último. A ver, teño aquí unha copia, bueno. Desde Berlín a Verín non hai home como Risco, pois sabe máis que Merlín e ten as pedras de Pisco según se fala en Lalín. Filgueira con apuntador. Isto é o verso que fixo Filgueira. A continuación hai un verso de Castelao. Dende Camanzo a Bodozón toda a xente asegura que cagas no pantalón e escoñache a figura por causa dun atracón. E logo Sebastián dice, pois anca a ciencia folscunde evitou a indigestión por toda esta terra cunde a túa zona de patrón que a de Paco Roque afunde. Logo a de Cuevillas, que é bastante, personal. Todo o mundo se lembra en Melide de aquel peido de estrondo fatal que fixo tremer a Penide como pulo de vento invernal, dirixíndose tamén, porque parece que tiña fama de botar vientos,
a Vicente Risco. Isto que non conste. E, finalmente, Moralejos, Abelardo Moralejo, que tamén formaba parte do seminario, fai un texto en latín, Risco, Tobío et Armesto, la lingua terra, salut indicit Abelardus ou a Moralejos. Bueno, este era o ambiente que estaban, e logo algúns, hai máis caricaturas, estas aquí que están, pois son dun Risco que debeulles mostrar algúns dos dibuixos que fixo nos parques de Berlín en 1930, sobre todo aquelas mulleres que se tostaban ao sol, se poñían como nécoras, para asombro de Risco, que era no lago Wannsee, e aquí vemos a xudía seguida por Risco atrás da xudía. Hai un punto de un vago antisemitismo aquí, tanto en quen vai como en quen o fai, non? Que é López Cuevillas. Logo hai outro que do Moralejo, que é Alta Galicia, e o de Xesús Carro, dedicado tamén a Risco a Berlín. Hai outro que é de Castelao, porque é bastante mal feito, pero que dice que o fixo coa man esquerda. Bueno, este era o ambiente. Traballaban, dibuixaban, sobre todo Risco, fotografiaban, sobre todo Carro, recollían lendas, sobre todo Filgueira. Cada un facía unha cousa distinta. Cantaban. Que máis se pode pedir? E con todo isto fixeron tamén moitas cousas. Xa dixen antes a Terra de Melide, fixeron alta cultura, fixeron divulgación máis... Alta cultura, o exemplo, sería o Códex Calistinos, que quedou feito, pero non editado antes do 36, pero realmente é obra do seminario, ainda que foi editado despois no Instituto de Estudos do Instituto Padre Sarmiento. O Corpus Petrogliforum foi tamén unha obra que se fixo antes da Guerra Civil, e foi publicada antes, e fixeron extensión escolar, como aquí se ve. Incorporo esta acción, que é unha das 500 accións que lanzou o seminario en 1934 para sufragar a edición do Corpus e do Códex. En uns poucos días foron cobertas. Tamén podíamos ver quen cubre estas accións, quen participa. E volve a ver máis ou menos o mesmo mapa que hai nos protectores. É dicir, Santiago de Compostela, Pontevedra ou Ourense como lugares fundamentais. O que hai é un pouco o cambio de quen son, porque hai moitos que son profesores de universidade, son profesores liberais, son algúns pequenos comerciantes, está Castromil, poñamos por caso, ou están profesores catedráticos da Facultade de Medicina, ou abogados, non son xa simples membros do Seminario de Estudos Galegos. E, finalmente, entre os exemplos de divulgación, non de alta cultura, creo que xa será citado despois aquí, supoño, ou mañá, por Xesús ahora. Creo que o curso de extensión escolar que é impartido en Pontevedra, co nome de Seminario de Estudos Galegos, aí tedes a cartela con que se divulgaba, foi un éxito extraordinario con moitos alumnos, etc. Tiveron outras iniciativas, por exemplo, facer uns manuais. Os manuais de cultura galega para, como podemos dicir, manuais de peto. Fixeron un plan de libros de non máis de 100 follas, tanto bastante breves, non tanto 100 páxinas impresas, sobre todos os aspectos da cultura galega. En principio dirixidos por Sánchez Cantón, o texto parece que o fixo Filgueira, para, decía, darlle creto á colección. A colección non saiu adiante, máis que despois, na época de bibliófilos galegos e do Instituto de Estudios Galegos Padre Sarmiento. A parte desto, fixeron cursos de literatura, fixeron cursos de fonética, en fin, que a divulgación cultural e a alta cultura e a extensión escolar foi como complementaria a que facía a propia universidade. A universidade facía xa cursos de verán naquela altura, con profesores da universidade e fora da universidade, algúns do seminario participaban tamén nesto, e da universidade participaron aquí,
volvo a insistir que sin a mestría da xeración nós e dos catedráticos da universidade, estes rapaces non irían tan adiante. Sin a mestría de Luís Pericot, por exemplo, na arqueoloxía 6. Bolle Impera, que chegou aquí de rapaz, tiña 26, 27 anos, foi o que formou a Bouza, a Cuevillas, a Xaquín Lorenzo, en fin, a todos o grupo que empezaron a traballar nesta temática naquela altura, o mesmo que podíamos decir de Fernando Calvet, ou podemos decir hasta de Pérez Bustamante, que foi o gran formador dun dos membros máis ilustres, máis xóvenes do seminario, que foi Sebastián González, do que xa non vou ocupar. Tiveron tamén a idea de que non só había que facer grandes obras, non só que había vedrixeiras, sino que había que difundir os seus traballos. E os seus traballos foron difundidos, como se fai en toda institución científica, a partir de revistas. E de revistas con traballos que eran en parte discutidos entre eles. Non digo que fora un peer review, como se dice agora, non? Pero había algo de confrontación, polo menos. Vedes que a mitad dos seus traballos están na revista Arquivos, da que se publicaron 6 volumes, e case outra mitad na revista Nós. Non son a revista Arquivos podemos considerar que é plenamente científica, a revista Nós era unha revista, é un boletín mensual da cultura galega. En todo caso, tanto a revista como algúas publicacións, por exemplo, Os Nenos, ou a Parroquia de Velle, Calvos de Randín, e moitas outras obras que publicaron naquela altura na editorial Nós normalmente, foron enviadas ao estranxeiro, ou eranlle pedidas ao estranxeiro, e aquí vemos, pois, máis ou menos, os lugares onde, tanto en Europa como en América, tiñan corresponsáis e foron demandadas obras do seminario para que lles fosen enviadas. Bueno, xa me vou cara ao final. Non entrarei xa no asunto da política, porque foi contado xe pola mañá, e, por tanto, xa non, creo que xa sería redundante. É evidente que o seminario foi, na época da República, un referente fundamental para todo o Partido Galeguista, por unha parte, e o proceso autonomista, por outro, non só como lugar onde se reunían. Esta foto que, segundo nos adverteu sempre Alfonso Mato, é a única foto que existe no local do seminario no que se xuntan ou se mesturan membros do seminario con membros da Comisión de Autonomía. Portanto, hai aquí unha especie de fusión de redactores ou estaban membros da Asamblea de Municipios do ano 32 que estaban discutindo o estatuto e que foron recibidos polo seminario. Aí estén, por exemplo, este Sebastián, este Filgueira, este Bóveda, este Bouza, con algúns que veñen de fora, como, por exemplo, este Osorio, Tafal, me parece, está Rajoy Leloup, en fin, aquí, este Rajoy Leloup, e algún máis que agora con esta non son capaz de identificar. Bueno, as conexións exteriores foron bastante practicadas polo SEG, polo seminario. Risco que era bastante valedor desta estrategia, que sin conexión con fora non somos nada, que despois dunha expresión que eu tomei desa de Queirós, apliquei a xeración nós, dicindo que era preciso andar por fora. E andar por fora era ir, era viaxar, ou era enviar, ou era ler. Pedir libros ou enviar libros, non? Ou ter conexión con outras institucións, o Instituto de Estudios Cataláns, hai conexións non moi estables, pero a través de Bolle Impera, a través de, sobre todo, de Pericot, a través de Luis Alberto del Castillo, que foi catedrático Anduriña, pero foi catedrático en Santiago, e despois volveu para Barcelona, pois había unha conexión bastante estreita, o mesmo que co Instituto Histórico Miñoto, e o mesmo que a Sociedade Martín Sarmento de Portugal, e un pouco menor a Sociedade de Estudios Vascos. E había unha vaga conexión celta, que, sobre todo, este é unha folla a ciclostril construída por o inefable Álvaro das Casas, nunha das súas viaxes iniciáticas no ano 33, que encontramos no espolio, o fondo documental de Benxosei.
e aí están as 7 nacións celtas, Cornubia, Cornualles, Armórica, Escocia, Cambria, Eirín, Galequia, Illa de Man. Bueno, para isto, sí, faltaba ser recoñecido desde fora. Creo que o peso do seminario xa empezou a ser evidente no contexto español. Por exemplo, Deleito Piñuela, cando que era catedrático de Historia na Universidade de Valencia, fai un texto sobre que é o que está sucedendo na historia en España. En 1930, escribe este breve texto que mostra que dá conta non só do Centro de Estudios Históricos, do que pasaba en Cataluña, no País Vasco, en Málaga, Málaga non, en Valencia, en Sevilla, etc., e dá noticia de que na Universidade de Santiago de Compostela hai a Biblioteca América, unha importante biblioteca de historia americana, e que hai un centro de estudios galegos que publica, que é un seminario de investigacións que publica unha revista na lingua do país en español. De modo que tería razón, logo Ángel Casal, cando lle recriminaba a Ramón Martínez López, cando lle dixo no ano 29, cando se publicaron os seus extrimios, que lle contestou, quedou moito ben, a edición quedou moito ben, parece unha edición moi europea. E Casal contesta o que aquí está escrito. Se abonda con que sexa moi galega, que dicendo galega, dice europea. Isto, no fondo, é o que pensaban os membros do seminario. En fin, fixeron algunhas outras cousas posteriormente, como o viaxe a Portugal, aquí está a viaxe a Guimarães, que é a Semana Cultural Portuguesa, hai moitas outras fotos. Esta carta que é curiosa, en fin, unha carta dun amigo que traballa, dun xornalista que traballa en El Debate de Madrid, a Filgueira, sobre o mitin que diron os galeguistas en Madrid no ano 36 a favor do plebiscito da autonomía, onde fala moi ben dese mozo de Santiago, chamado del Riego, porque efectivamente falou moi ben. E finalmente o seminario, pois, en fin, ten unha última fase xa casi sin historia, que representa a presidencia de Otero Pedraio, foi elixido en sustitución de Luis Iglesias, aquí están o día da elección, non todos, pero casi todos que o elixiron, e a partir de aí, pois, empezou o Vía Crucis do seminario, que deu, entre moitas outras expresións, quero representar naquelo que lle dice Carro a Otero e a outros, pero sobre todo a Otero, dice, teña vostede razón, cando tivemos unha reunión no retorado, que isto vai mal, dice, porque Otero parece que lle dixo a Carro e aos outros, poden botarlle un responso. E de responsos, o crego Carro sabía. De modo que, a pesar dos esforzos que fixo Carro, que foron, non direi inútiles, pero sí, bastante tensos para conseguir solo que se mantuvese, que se as galeradas do Codes Calistino, ou que a biblioteca non se desfixese de todo, ou que moito do arquivo se mantivese, pois creo que o botalle un responso significa que era o final do seminario, que isto xa o contaremos noutro día. Bueno, e acabo, porque creo que xa me pasei, cun balance piquiniño, non? E ocorreuseme que podía comparar isto con ese famoso mapa, un pouco así, que é discutible naturalmente, que é o mapa do universo cultural da literatura contemporánea, da cultura contemporánea española, que fixo Jiménez Caballero. O mapa é de 1927, e aí ven como hai como dous sistemas que son bastante diferentes, un que sería el Sol, Urgoiti, e todo o que significaba a todos aqueles autores que estaban alrededor das editoriais e do periódico El Sol. E outro, que era o que está aquí ao fondo, que sería o sistema ABC, o sistema solar rexido polo ABC, polo xornal, por Luca de Tena, etc. E no centro, algo que é parecido ao noso seminario, que sería o Centro de Estudios Históricos, a Revista de Filoloxía Española, a figura de Menéndez Pidal. Logo hai xente que está un pouco á marxe, vese que está bastante á marxe a Academia, que están algúns, digamos, algúas estrelas silandeiras, tipo Juan Ramón, tipo Unamuno, en fin, que isto podíanos inspirar para que algún dibuixante galego fixese
algo parecido co seminario. Eu para aí propoño que neste posible mapa que un novo GC ou alguén outro faiga na actualidade, pero referido a aquelo, tamén temos algúns sistemas solares naquela altura. Eu creo que un dos sistemas solares foi a revista Nós, outro foi o Pueblo Gallego. Serían comparables ao que aquí representa el Diario del Sol, el diario ABC, de outro modo, etc. Pero moitos dos que eran autonomistas ou galeguistas ou membros do Partido Galeguista colaboraron no pueblo gallego, e moitos que eran desde a Irmandade da Fala, a Irmandade Nacionalista, despois do Partido Galeguista, eran membros dirixentes de Nós. Sus sistemas, eu creo que a universidade tiña que ter un papel. Aquí, eu digo que propoño quizá a residencia universitaria sería o emblema dese papel que tería como nun subsistema solar a universidade e a súa residencia universitaria como proxecto estrela. O SEC tería que estar aí tamén, a revista os seus arquivos, e logo algunhas outras como Vida Gallega, Nós, Céltiga, etc. Xa nunha posición máis distante, a Real Academia Galega, polas razóns que antes aludín, e quizá outras revistas como Ronsel, como Alfar, como Logos, e se tiveramos que escoller unha figura que estuvese como estrela ela mesma, casi teríamos que poñer a Castelao. E isto é o que, sabendo e non sabendo, el levou para o exilio, e como xa aquí foi recordado, mantivo a memoria do seminario, a memoria do traballo do seminario, por iso lle encargou o convenceu a Puente que lle encargase a Otero Pedrallo a historia de Galiza para completar o que faltaba do seminario. Ao final, esa historia de Galiza recolleu casi todo o que fixo o seminario, porque os dous primeiros volumes son prácticamente algo que escribeu Otero e algo que escribeu Pita, despois son todos membros do seminario. E unha das cousas que quedaba por facer era recuperar o seminario. Houve intentos no exilio de facelo, pero aquilo xa non foi posible e aí están textos dele, de Sánchez Cantón e de outros que poden explicar cuáles eran as incertezas, as dificultades e as emocións tamén que se tiñen uns e outros respecto desto. En fin, isto é, en poucas palabras, o Seminario de Estudos Galegos, na miña opinión. Moitas gracias por súa atención. Ás 6 da tarde temos podemos facer unha pausa agora, vamos moi ben no horario, pero ás 6 da tarde temos unha sesión de relatorios moderada por Pilar García Negro, onde participará Aurora Marco, María Xesús Forte Salén e Antón Costa, e agora se hai algunha pregunta, algunha suxestión, algún comentario. Gracias. Cuando el CSIC editó el Códice Calistino, indica en su portada edición a cargo del Seminario de Estudios Gallegos 1935. Lo digo porque la autoría de lo que era la transcripción del Códex jamás se ocultó. Xa, justamente o que eu dixen. A autoría do seminario, a edición foi en tempos do Instituto Padre Sarmiento. Porque non consiguieron os cartos. Claro, sí, bueno, non vamos a entrar en esos... Porque esos gastaron outra cousa. As accións que me lanzaron para ter fondos realmente foron un éxito. Se os gastaron outra cousa, eu non sei. Non mirei as contas do seminario, por tanto non podo contestar a eso. Pero, en fin, estamos de acordo. Sí, bueno, pero... Eso é unha tesina que faiga un rapaz ou rapaz. Don Francisco. Bueno, aparte de felicitarte polos parabéns, non? Pola intervención, que é unha visión moi sintética e moi boa, e moi expresiva do que foi o seminario, a min gustaríame que falaras tamén, se é posible, porque tampouco se sabe moito, das
problemas internos que puido ter o seminario desde o punto de vista, vamos a chamarlle, ideolóxico e mesmo metodolóxico, non? Porque temos tendencia, en general, a homoxeneizar moito o que foi o labor do seminario, pero como toda a sociedade moi viva como era o seminario, é o normal, non? Que houbera diferentes trayectorias, diferentes interpretacións. A min unha das que me interesa máis, que descoñezo, simplemente leín algunhas cartas que se cruzaron entre o grupo, vamos chamarlle, de Pontevedra e o grupo de Ourense, que ao final, xa da vida do seminario, parece que o grupo de Pontevedra exixía máis preocupación pola, vamos chamarlle, pola ciencia aplicada, pola extensión, por crear instrumentos de divulgación fronte a unha ciencia máis teórica, como podía ser mellor os prehistoriadores de Ourense. Non, estou falando un pouquinho así de memoria, porque ahora mesmo sei que hai unhas cartas que se cruzaron entre Pontevedra e Ourense, non sei se era Xaquín Lourenzo ou Cuevillas, non? E ao outro lado non sei se estaba Iglesias Vilarella e Filgueira, pero que de alguma maneira o que estaba reflexando era diferentes metodoloxías que de alguma maneira é normal que exista nunha institución viva como era o seminario. Si me podes achegar algo máis, algunha luz sobre esta cuestión. Sí, bueno, tentemos a dar unha idea moi en bloque do seminario como unha irmandade, que era unha irmandade, pero naturalmente había ideas distintas, non só doctrinais ou políticas, senón tamén de estrategia sobre o camiño a seguir. Eu creo que esa é unha delas. Esa quizá a máis interesante para o que sería como institución de alta cultura. É dicir, se debemos quedarnos só na descripción, saber Galicia etnográficamente ou estáticamente, ou debemos facer investigación aplicada, non? Isto, en parte, xa o facían os de ciencias, por exemplo, Parga Pondal, e incluso Luis Iglesias, máis que investigación, facía resolución de problemas prácticos. O que pretendeu facer, por exemplo, Gómez Román con esa sección de ciencias aplicadas iba nesa dirección. Naturalmente, os fundadores do seminario, os rapaces novos, que xa non eran tan novos, discrepaban dos mestres de nós un pouco, non? Porque os mestres de nós, en certo modo, se puxeron por riba sin avisar, o sea, como dando por feito que eles eran os mestres naturais, non? E a formación dos do seminario era distinta, como en certo modo recoñece o propio Otero en de Valar. Os de nós fixeron viaxes, pero eran viaxes como se facían no século XIX, non? Era o gran tour para ver Italia, para ver Alemanha, os museos, etc. Os do seminario iban a centros de investigación. Ben, é verdade que Risco foi o único que tratou de encontrar algún enclaxe na Universidade de Berlín e de Viena. Isto é algo que hai que dicir a favor de Risco. Ademais, xa manexaba bastante ben o alemán e iso foi moi positivo. Despois xa dixo nunha carta ao Otero, bueno, estes camelos, estos alemáns son un pouco camelo, non? Non sei se o dixo porque lle cerraran a porta en algún sitio ou porque realmente o quería dunha forma sistemática. Pero sí, de feito, desde os anos 30, pois todas estas tendencias de divulgación, de alta divulgación, de cursos de extensión escolar, de intensificar máis unhas xeiras máis multidisciplinares, creo que iban nesa dirección. Por exemplo, Terra de Melide é un libro como estático. En cambio, se houbera o libro da Terra de Deza, sería máis dinámico, non? E sería quizá máis completo. Pero, bueno, tiñan tamén algunhas diferencias entre sí, incluso persoales, non? Porque iso é evidente, non? E sobre o criterio sobre a calidade. Eu, por exemplo, recordo que durante un tempo Montero Díaz foi membro do seminario, un membro moi xoven, pero, como se sabe, era unha figura de excepcional talento. E criticaba moito o baixo nivel dos discursos de ingreso. Iso dicía Filgueira, por exemplo. Iso temos que mirar isto, porque isto non está moi ben, isto tal. É dicir, que había como varias distintas varas de medir para actuar o seminario. Pero, en fin, co entusiasmo e a autoorganización e recursos escasísimos, eu creo que fixeron algo que pode titularse casi unha fantasía.
Algúnha outra intervención? Entón, Espera, polo... Quería falar un pouco o que falara sobre o fío conductor, ou se hai fíos. Claro, hai un fío conductor entre o seminario, en fin, esfarelado no 36 e a posta en marcha do novo seminario naquela asamblea no auditorio do Museo do Pobo Galego. Están falando do 78, non? 78. Final do... 78, sí. 78, estamos falando daquilo, non? E a pouco despois, cando se está conformando o Estatuto de Autonomía, a creación no marco do Estatuto de Autonomía do Consello da Cultura Galega. Fío, que falares un pouco sobre todo, o primeiro co segundo, o vello co novo e máis caro, pero que fío emocional, intelectual, de ideario, está un pouco conectando o seminario co Consello da Cultura Galega. Sí, hai algún... Sí, hai algunha relación, sobre todo porque tanto os novos seminarios como o Museo do Pobo Galego, como despois a lei que desenvolve o Consello da Cultura Galega, teñen autores relativamente próximos, non? Especialmente, no caso da lei do Consello é Filgueira, e no caso do museo, pois son máis Xocas e Fraguas, tamén está Filgueira, quero recordar, na foto inaugural, na foto fundacional, pero son máis tipo Fraguas e o novo seminario é expresión basicamente do exilio. O que está co interior, pero é o exilio o que quere recuperar Isaac Díaz Pardo. Entonces, aquí o debate, deso falaremos o próximo, dentro de 15 días. É dicir, que se fixo co Instituto de Estudos Cataláns, coa Sociedade de Estudos Vascos, co Centro de Estudos Históricos, que o Seminario de Estudos Galegos non queda tan mal parado en términos comparados. Queda máis mal parado en tempos de democracia que en tempos incluso da guerra civil e do franquismo. O que creo que é altamente discutible é o desacerto que tivo a sociedade galega, as elites, ou todos, ou non sei, non quero culpar a ninguén, na democracia. Porque hai unha proposta que é de Isaac, que é moi benemérita, pero non pode reproducir o seminario de antes. De feito, foi escorando cara ao campo científico experimental, porque era aquilo que lle podía dar máis viveza, frente ao que eles chamaban sabiduría anticuaria, arqueolóxica, etc. Isaac, Seoane, etc. O museo, sí, ten unha continuidade co propio proxecto do museo que tiña o seminario, que era unha das seus, non era o único, tamén tiña a biblioteca, en fin, podía ter un arquivo fotográfico, tiña moitas cousas, pero o Museo do Pobo Galego está enlazado directamente, pero non é o seminario, é unha parte do seminario. O demais é que creo que se ves en termos comparados que pasou coa Sociedade de Estudos Vascos, seguiron facendo congresos de estudos vascos no exilio, seguiron facendo en Biarritz ou en outros lugares, e a primeira vez que se reúnen como tal é xa no ano 77. Están reunidos os que viven e danlles unha cadeira baleira aos que estaban mortos. E continúan o que fixeron. E o Instituto de Cataláns, durante moitos anos, tamén estivo nesa mesma situación, porque se reunía en casa de particular de Puig i Cadafalch. E Puig i Cadafalch era un arquitecto benestante, etc., na sociedade catalana, sin apoio da Diputación de Barcelona, nin das outras diputacións, non había tampouco Generalitat, nin cosa parecida, mantivo máis ou menos vivo. Pero ese instituto vivía como con respiración asistida. Non era o instituto de antes da guerra. O caso do Seminario de Estudos Galegos é que foi peculiar, porque viveu en parte no Instituto de Estudios Galegos Padre Sarmiento. Se tú comparas as seccións do seminario e as seccións do Padre Sarmiento, só hai dúas diferencias. Hai dúas persoas que cambian. Non está Castelao, naturalmente,
non está Cantón, que aquí non estaba, que era o director ademais. Pero o resto, Otero, Risco, Cuevillas, Filgueira, aí están. Bouza é o director de sección, como era antes da guerra. Entón, temos aí un trampantoxo que eu creo que temos que desfacer un pouco. É que temos que facernos tamén a nosa propia autocrítica do que pasou en democracia. Non só do que pasou no franquismo, que foi moi grave, senón o que pasou en democracia. Que houve tantos proxectos que todo se quedou en nada. O novo seminario acabou. O único que pervive realmente é, por unha parte, o seu museo, naturalmente, pero ten un fin determinado e coherente, e o Consello ten espírito do seminario. Incluso no tempo que dirixeu Filgueira, eu creo que lle tratou de insuflar ese espírito do seminario, pero non é exactamente o seminario. Isto é unha institución, na que estamos agora, de asesoramento. Non é unha institución de formación e educación e investigación, como era o seminario. A esencia do seminario é instituto de alta cultura. Isto pode ser institución de alto asesoramento, pero non de alta cultura ou de alta investigación, como eran as escolas de altos estudios de Francia ou de Inglaterra, ou as sociedades reais inglesas, ou os seminarios e os institutos de investigación alemáns, etc. Bueno, isto é o que hai. En fin, non vamos, eu creo que non se... Tamén porque cambiou a realidade do país, a universidade... Claro. E o compromiso dentro do ámbito da investigación, etc., da Universidade de hoxe, coa Universidade de 1923 non ten nada que ver. Totalmente de acordo, pero iso, visto cara atrás, pois é fácil dicirlo. Pero, bueno, iso queda para outro día. Había outra palabra ali pedida, non? É Xerardo, non eras tú? Era unha pregunta rápida, en relación con este último que comentabas tamén. Por que algúns entraron no PAD de Sarmiento e outros non? Dixetes que Otero, pero Otero Pedrallo teño entendido, polo que teño lido, que recusou entrar no PAD de Sarmiento. A miña pregunta era que razóns podían levar a uns a entrar e a recusar nesa dialéctica entre si o PAD de Sarmiento era franquista e anti-ideoloxía. Sí, bueno, a proposta de... Bueno, vamos a ver. É que a resolver este problema foi unha cousa parecida ao de que se fixo en Cataluña. En Cataluña se quixo crear un Instituto de Estudios Mediterráneos para acoller o que fora o Instituto de Estudios Cataláns, pero aquilo non funcionou. E, finalmente, nin houve instituto, nin o IEC, o Instituto de Estudios Cataláns, puido emerxer plenamente. Aquí tamén houve tentativa de facer un Instituto de Estudios Atlánticos, pero tampouco tivo grande viabilidade. Entonces, o proceso do seminario é que primeiro pasa á universidade e logo da universidade pasa ao CSIC. O CSIC era outra cousa distinta da universidade, era e é. Entonces, esta solución é discutible, naturalmente, pero, en parte, salvou toda a herdanza do Sarmiento, do seminario, salvouna. Non salvou o espírito, salvou a materialidade. Filgueira dicía que non poden resucitar as almas, as institucións non son como as persoas, non poden resucitar. Por tanto, non había forma de resucitar o seminario, pero podía manterse máis ou menos algo coherente con el. Sí, o que pasou despois, non sei se na exposición, se no catálogo, hai unha foto, que é unha foto bastante emblemática do ano 70, creo recordar, no que están unhas pedras alá en Roupar, 3 persoas que realmente refliten, non a teño aquí, pero refliten todo isto. O que está de frente como un patriarca é Bouza. E Bouza onde traballaba? No Sarmiento. Onde tiña o seu despacho? No Sarmiento. A quen formaba? Donde formaba os rapaces da universidade? No Sarmiento. Estaba en Roupar, excavando, non sei que, se unha mama ou unha cousa así, e por unha parte estaba Pepe Carro, Xosé Carro, por tanto, sobrinho do cura Carro, e por outra Carlos García Martínez, como, digamos que expresión daquel grupo de rapaces novos que Bouza empezou a formar. Isto tuvo moita importancia para o devenir posterior de todas estas institucións, porque especializou o Sarmiento
no ámbito máis do que estaba. Porque o Sarmiento non foi de prehistoria e etnografía todo o tempo. Foi tamén de historia da arte, de historia da literatura. É moi importante nese campo. De feito, o desenvolvemento dos estudos de historia da arte na Universidade de Santiago, sin o Sarmiento, non serían posibles, non terían o perfil que tiveron despois. Moitos dos profesores de historia da arte foron bolseiros a do Sarmiento. E profesores de literatura, poñamos Benito Varela Jácome, e algúns máis, foron bolseiros do Sarmiento. Entón, isto está ainda por... Eu creo que está preso de ideas preconcebidas e que creo que temos que analizar un pouco seriamente e con calma. E, ademais, sí, que non todo saleu como se quixera, non? Ni moito menos. Pero no caso de Galicia, no franquismo era diferente ao caso catalán, ao caso vasco. O caso catalán e vasco eran zonas que foran intensamente socializadas no nacionalismo catalán e vasco. Por tanto, eran claramente contrarias ao nacionalismo político do franquismo. E, por tanto, había que reespañolizalas, en certo modo. Reespañolizalas. No caso de Galicia non había que reespañolizar, porque a súa socialización fora moito menos forte, moito máis fraca, máis débil. Entón, deuse unha especie que eu me atrevín a chamar unha especie de adaptación regionalista. Regionalista, non nacionalista. Regionalista. É que, no fondo, o que están facendo Filgueira e Bouza e Otero, etc., é iso. E a pregunta inicial, se entrou Otero e Risco e tal, naturalmente, no primeiro programa de Cantón con Filgueira, a idea era que entrasen os grupos de Ourense. Pero estes recusaron, sí, é verdad, recusaron. Pero recusaron durante un par de anos, aproximadamente. No ano 44, Otero dice, non quero saber nada, non quero estar aí, Cuevillas tampouco. A quen querían introducir é, polo menos, a Risco. Pero despois, Otero acabou sendo, ao pouco tempo, membro e director de sección, e foi o que máis publicou en cuadernos durante 20 anos. Despois publicou tamén moito Bouza. Quizá o que máis publicou foi Bouza. Se un analiza a revista Cuadernos de Estudios Galegos, a firma máis presente durante moitos anos é Bouza Brei. E segundo, Otero Pedraio, Cuevillas, e algúns máis, naturalmente. Pero aí estamos vendo Bouza, Otero, Cuevillas, son membros do seminario. Non son caídos do aire, non veñen do ceo. Pois hai que saber por que o fan, en que condicións. Ten vantaxe isto para, no caso de Otero, pois tuvo unha vantaxe para facer a súa propia reingreso académico e ser admitido para poder ser opositor a catedrático de universidade. Porque estaba fora do sistema. Estaba fora do sistema, pero o ministro sabía que estaba fora do sistema, e sabía quen era, porque fora compañeiro del de oposicións nos anos 20. Ainda que eran de anos un pouco diferentes, coincidiran naqueles tramos. E, por tanto, coñecía, además era católico, Ibáñez Martín. De modo que Otero foi unha das pezas fundamentais para captar, digamos, non? E, de feito, o esforzo que fixo Filgueira e outros, e Ibáñez Martín, porque recuperase a súa cátedra foi extraordinaria. Pero Otero non quixo aí sí que recusou, mantivo a súa dignidade. Se eu fun votado da de Ourense, quero volver á cátedra de Ourense. E volveu. Pero ao pouco tempo xa foi admitido como candidato a unha oposición a xeografía, cátedra de universidade para a Universidade de Santiago. Houbera antes outros que opositaran á Universidade de Santiago. Por exemplo, Chamoso Lamas. Chamoso Lamas opositou 2 veces a catedrático de Historia da Arte de Santiago. Non conseguiu. E tiña o apoio de Cantón, e de Filgueira e de outros. Non conseguiu. Pero Otero conseguiu-no a primeira e de forma unánime, con un presidente que era do Opus Dei, Casas Torres. E con algúns falanxistas dicindo, bueno, que é o que se está facendo aquí? Que é o que se está facendo aquí? É dicir, que as cousas son grises, tenden a veces a ser negras, outras veces blancas, en fin, pero creo que para a Universidade de Santiago Otero foi esencial, porque en 8 anos fixo unha obra aparentemente así, que non se sabe, incluso de investigación,
todo o coñecemento comarcal de Galicia nace de Otero. E despois de Río Barja, e de Fraguas. Sin Otero, isto non iría adiante. Entón, todas as tesinas que se fixeron nos anos 50, gran parte das tesinas na Facultade de Letras, eran dirixidas por Otero, directo ou indirectamente, ou por Río Barra. E isto é un traballo que cando se dice, non, é que iso que se publicou na Revista de Economía de Galicia, a población e economía da terra de Xallas. Pois iso era Xallas, era Lemos, era Terra Chá, era Castro Caldelas, era o que fose. Aí está unha obra importante, aparte do que tivo como insuflar o galeguismo cultural, un pouco disolto en Santiago, como explicar as festas minervais e todo isto, sin un amparo que supoñía Otero e Pedraio. Sin as súas charlas ou faladoires no español, sin as súas conexións cos grupos que estaban, o grupo os 13 de Osebe, e co grupo dos médicos de Compostela, etc., etc. Bueno, todo iso forma parte da nosa historia cultural tamén. Pero, claro, xa aquí non quero ser malicioso, pero o Sarmiento pagaba, e o seminario non pagaba. É dicir, artigo que se publicaba en estudios galegos, pagábase. Moito ou pouco, pero pagábase. Os cargos estaban remunerados, pouco, pero remunerados. Como pasaba no Instituto Catalán, No Instituto de Estudios Catalán, un dos seus directivos cobraba casi tanto como catedrático de universidade. Era catedrático da Universidade de Barcelona e cobraba no Instituto de Estudios Cataláns. Decía ele, é que un padre de familia, co sueldo de catedrático non pode vivir. Tiña que ser do Instituto, e incluso cónsul de Grecia. Decía don Antonio Rubió e Ors. Bueno, entonces, bueno, hai que repasar as publicacións, as cartas que se cruzaban entre eles, o que sentían. Naturalmente, Otero tamén foi moi contrario á renovación da Academia, no ano 41-42. Pero a renovación da Academia foi feita con seminaristas. Ollo, con seminaristas. Gran parte seminaristas. E quen falou naquela reunión do ano 42 a que Otero recusou vir no Paraninfo da Universidade non foi Filgueira, que quería, senón foi Bouza, que non sei se foi quería ou que o escolleron ou que se propuxo el, non sei. Quen falou en nome dos novos académicos, que son os que sustituíron aos exiliados, aos mortos e as vacantes que había, foi Bouza Brei. E Filgueira, só nos anos 70, logrou que Otero lle escribise unha contestación e publicouna como discurso del. É un discurso de Otero, pero é falso, quero dicir falso. É un discurso posterior que queda ben para a bibliografía de un, pero no 42 Filgueira non puido falar. Non digo que non merecese, eu non entro. Quen falou foi Bouza. Ollo. Bueno. Agora sí que temos que deixalo, son as 18 horas, como di o programa, e pasamos á seguinte sesión, que é a sesión de relatorios, que vai moderar Pilar García Negro, e invitamos a que se incorporen á mesa Aurora Marco, María Xesús Fortes e Antón Costa. Gracias. Bueno, sí, vamos a dar 5 minutos de respiro para que se incorporen os novos relatorios.
A mesa redonda que a presentarei moi brevemente, por mor do tempo, porque nos convén ás 8 menos cuarto irmos desaloxando por mor de horarios desta casa. Entón, mesmamente, para que haxa os 20 minutos por cabeza para cada intervinente e a posibilidade, polo menos, de uns minutos de debate ou de coloquio sobre as intervencións de cada un deles. Dicía que esta mesa redonda en concreto coido que é unha proba palmaria do bon nivel, do excelente nivel da investigación na Galiza, no noso país. Eu pensei que, sobre todo na linguaxe mediática, asistimos a unha constante devaluación semántica dos adxetivos. Entón, utilizar o cualificativo bon ou boa, ou mesmo, como acabo de facer, excelente, pois se cadra parece limitado e pouca cousa. Mas non é así, porque realmente do que estamos saturadas e saturados é de cualificar como épico, como mítico, mesmo como histórico, pois acontecementos ou circunstancias ou conxunturas perfeitamente banais e venais tamén, ou perfeitamente efémeras ou fugaces. Non é o caso desta mesa, e entón xa brevemente, como digo, para privilexiar a oratoria e intervención de cada un dos compañeiros dela, voume limitar a lembrar que a Aurora Marco, que vai ser a primeira interveniente, é catedrática de didáctica de lingua e literatura galega desta universidade, na Facultade de Ciencias da Educación, que é autora de máis de 20 libros, e non só, porque ten directa incursión no audiovisual, e quero salientar, quizás tamén de xeito parcial pola miña parte, por ser leitora habitual de toda a súa obra, que por fora desa devaluación semántica dos adxetivos de que falei, estamos perante unha auténtica investigadora precoz e pioneira da presenza e intervención pública de nós, das mulleres galegas, das nosas compatriotas, históricamente. E até os nosos días, claro está. É unha descobridora tamén de autores fundamentais da nosa historia, da nosa literatura, como Carballo Calero, e mesmamente, até onde eu sei, o seu último libro, a súa última publicación, que é sobre Carmiña Sierra, glosa, mesmamente, ou reférese a unha das membros, das poucas mulleres, polo que falábamos pola mañá, polo ponto de partida, intervinentes no Seminario de Estudos Galegos. Ten recibido numerosos premios, acordes con esta súa traxectoria investigadora e publicística, que conta con, por exemplo, un clásico como Dicionario de Mulleres Galegas. En segundo lugar, vai nos ilustrar María Jesús Fortes Alén, que é arquiveira do Museo de Pontevedra desde hai máis de 30 anos, desde 1991, e que é realmente personalidade fundamental tanto no museo como na derivada publicística relacionada con este centro, como a respecto de autores como Sarmiento, por exemplo, como o propio Filgueira Valverde, o epistolario, por exemplo, entre Filgueira e Ramón Otero Pedraio, ou entre Filgueira e Sánchez Cantón, ou, en fin, a máis recente preparación de dous romances dedicados a Castelao e a Sebastián González García Paz.
Así que moi atentas tamén e atentos desde o público, desde a mesa, a ilustración que nos vai facer. Non comentei que Aurora Marco, o título do seu relatorio As mulleres no Seminario de Estudos Galegos, de María Xesús Fortes Alén, Galeguizar as escolas e anovar a universidade, actividades de extensión, o relatorio, o título do relatorio de María Xesús Fortes Alén, desculpas, e a que acabo de citar, Galeguizar as escolas e anovar a universidade, correrá a cargo de Antón Costa, que é catedrático de Historia da Educación tamén nesta universidade, de Santiago de Compostela, cunha traxectoria docente e investigadora moi fértil, moi fecunda, en aspectos complementares máis variados da educación galega. É un dos fundadores de Nova Escola Galega en 1983 e con pezas do seu traballo de investigación fundamentais atinentes ao ensino na Galiza, a todo o proceso particularmente represivo que tamén padeceu en determinados momentos históricos e, en fin, cunha ampla intervención tamén en congresos nacionais, estatais e internacionais sobre a pedagogía, sobre a educación galega, sobre a necesidade de renovación e, por tanto, tamén con esa necesidade intervencionista que sinalaba no seu momento para todo o que ten a ver coa ciencia galega, coa pedagogía e coa cultura galega, que no seu momento sinalaba moi agudamente Carballo Calero. Así que xa, sen máis dilación, agradecida a elas e a ela, os membros desta mesa, e por espazo de 20 minutos para termos ese tempo de debate ao que me referín, ten a palabra, en primeiro lugar, a profesora Aurora Marco. Obrigada. Boa tarde. Moitas grazas, Pilar, pola cariñosa presentación. Agradezo, en primeiro lugar, o convite para estar neste congreso e, sobre todo, para facelo arredor dun tema en que levo envolta máis de 30 anos. Como os 20 minutos non estiran, e para responder ao título desta sesión centrada no Seminario de Estudos Galegos e a sociedade do seu tempo, farei primeiramente, para contextualizar, unhas consideracións sobre a situación das mulleres cando se fundou o seminario e uns anos antes, e trasladarei despois unhas breves pinceladas biográficas sobre as socias activas. Sitúome en 1923. Non pasaran moitos anos desde que se producira a entrada oficial das mulleres nas universidades, ano 1910, e as irmás Elisa e Ximena Fernández de la Vega, que estudaran medicina entre 1913 e 1919, foron obxecto de burlas e incomprensións por parte dos compañeiros e un profesor tiña que acompañalas ás clases para que puidesen asistir con certa normalidade. O mesmo ano 1910, o director e redactores da páxina literaria do xornal Gaceta de Galicia, o director era Antonio Fernández Tafal, convocaran un concurso feminino baseado en 3 atributos: fermosura, elegancia e simpatía. Houbo un escrutinio e os premios correspondentes. Isto da simpatía merecería un comentario se houvese tempo, porque con moita frecuencia naqueles anos falábase das mulleres en conxunto como colectividade e aludíase a elas como as señoritas tan simpáticas, as damas tan simpáticas, e a simpatía ocultaba nomes de oradoras, de irmandiñas que facían parte do cadro universidade, ocultaba talento e ocultaba tamén cualidades intelectuais individuais. Dous feitos ilustrativos, hai moitos máis, que mostran cal era a realidade que vivían as mulleres naqueles primeiros anos do século. Non mudou moito na década seguinte, que é a que nos interesa, mas o certo é que elas estaban por todas partes e desde tempos moi recuados. O asociacionismo feminino comezara a dar pasos 5 anos antes da constitución do seminario. Lembremos
o grupo feminino da Irmandade da Fala da Coruña, tan dinámico, tan activo, referencia constante para as mulleres de outras zonas, ano 1918. Desde diferentes tribunas, cando podían facelo, reclamaban os dereitos políticos, o traballo en igualdade, o dereito á educación, unha bella reivindicación que viña xa do último terzo do século XIX. E aínda que no manifesto da primeira Asamblea das Irmandades da Fala, Lugo, 1918, xa se recollía a igualdade de dereitos para as mulleres, igualdade que a nosa terra insertou no chamado decálogo do nacionalismo galego nalgúns números por aquelas datas, a realidade mostraba outra faciana. Non había resposta á caída para as demandas das mulleres porque o androcentrismo seguía a campar por todas partes. A incorporación aos espazos públicos era tarefa complicada para as mulleres, salvo algunha excepción, non tiñan o protagonismo público dos seus compañeiros nos numerosos actos que organizaban e até falaron por elas cando se constituíron como grupo na Coruña. Esta situación, vista así moi sucintamente, moi rapidamente, explica a escasa presenza das mulleres na Universidade de Santiago. Foron moi poucas as que estudaron naquela década de 1920 e como o seminario foi unha entidade ligada á universidade, é doado comprender que a súa presenza fose testemuñal, porque das poucas que pisaron nos claustros universitarios, só algunhas ingresaron no seminario. En 1924, Cotarelo Valledor respondía nunha entrevista, cito, «Aquí na universidade creo que estudan actualmente unhas 19 e todas o fan notabelmente». Posiblemente se refería ao ensino oficial, mas debía saber o número porque ele era vicerreitor naquela altura. E citaba concretamente unha alumna de Ciencias que dicía que fora pensionada para estudar no estranxeiro, referíase a Olimpia Valencia, naquel ano cursaba quinto de Medicina, e citaba Cotarelo as moitas matrículas que levara, e engadía que en Dereito só había 2 alumnas. Por iso, cantas foron as mulleres vinculadas ao seminario? Moi poucas. Sóbranme máis de un dedo das 2 mans para contabilizar as socias numerarias do seminario. Parece que agora hai interese ou falta de coñecemento por xuntar a todas as mulleres como se fosen socias activas. Non, no caso dos seminaristas, falamos dos socios activos, non falamos nin dos protectores, nin falamos dos suscriptores da biblioteca. Bueno, pois no caso das mulleres, na miña opinión, hai que citar as socias activas, porque as suscriptoras da biblioteca e as protectoras era outro nivel, era outra categoría. Sobre se foi moi cativa a súa colaboración no seminario, como lin, é ben difícil pronunciarse arredor desta cuestión. Penso que non temos suficientes elementos de xuizo para facelo. Pola escaseza de fondos documentais, polo escaso rastro que houbo en fontes escritas e porque, ademais, curiosamente, nas memorias dos compañeiros, ninguén alude a elas. Son as fontes hemerográficas que dedican espazo ás sesións e traballos do seminario, encontramos, máis unha vez, referencias dos ingresos e outras notas para engadir aos seus perfís biográficos. Vou, pois, cunhas pinceladas rápidas sobre as mulleres que considero socias activas, comezando por Carmiña Sierra Domínguez. Neste predio que ven aquí, coa casa casi medio arruinada ao lado da vía do tren, en Pontecesures, están as lembranzas de Carmiña Sierra, unha muller da burguesía cesureña, moi descoñecida até agora, esquecida, ausente, como as compañeiras do discurso oficial, do ensino académico, excluída da historia. Pioneira no seminario, na militancia política, adiantada ao seu tempo, muller libre e independente, foi das que abriu camiño ás que viñeron despois. As mulleres de hoxe non estamos aquí por xeración espontánea. Estamos porque tivemos precedentes. 4 notas, como digo. 1916-26, con 10 anos, trasládase a Santiago, estuda bacharelato, filosofía e letras. Son anos de aprendizado, de saída ao mundo, son anos de inmersión na cultura de noso, son anos de ingresar no Seminario de Estudos Galegos, con 17 anos, estudante de segundo de carreira de filosofía.
anos de traballar como actriz no cadro universidade e tal vez, como penso, o período en que agromou o seu compromiso político futuro. 1926-39, traslado a Madrid, oposicións a cátedras de instituto, a cátedras de literatura, que era a súa vocación, vida cultural arredor do Ateneo, coñecemento de figuras ben coñecidas e decisivas no seu futuro político, Dolores Ibárruri, Carmen Caamaño, que fora a primeira gobernadora de Cuenca, o seu home, docencia en institutos andaluces e no Instituto Obreiro de Madrid, compromiso político no Partido Comunista e refuxio en Pontecesures para escapar da depuración profesional. 1939-52, na posguerra, residiu co seu home en Cortinallas, Pontecesures, onde rexentaron unha granxa agropecuaria, traballo que compaxinaron cunha intensa actividade política clandestina en colaboración coa resistencia antifranquista dos anos 40. Detida en 1946, pasou por un consello de guerra sumarísimo e estivo 3 anos encarcerada. Ao saír de Ventas, tras permanecer algo máis de 2 anos en Madrid traballando nunha libraría, exiliouse en Venezuela. Galiza ocupou sempre o seu pensamento. Foi refuxio, foi identidade, e Pontecesures o seu centro. Co río dos seus amores, o río Ulla, onde quixo que repousasen as súas cinzas. Carmiña era unha das mulleres do seminario máis descoñecidas até o momento, en esta altura, hoxe mesmo, é, sen dúbida, a que mellor coñecemos. E, disculpen a autocita, pero acaba de saír, xa o anunciou tamén Pilar, a biografía desde que naceu até que morreu de Carmiña Sierra. Profesora de Carmiña Sierra na Facultade de Historia Universal foi Luisa Cuesta Gutiérrez, unha vallisoletana nacida en Medina de Río Seco, bibliotecaria, docente e investigadora, que deixou unha pegada perdurável na Universidade de Santiago, cidade onde residiu entre 1921 e 1930. Cuesta non é unha descoñecida. Na actualidade dispomos da biobibliografía de Lourdes Pérez González no álbum de Mulleres, ano 2009, e dun extenso traballo das tamén bibliotecarias Pilar Egoscozábal e María Luisa Mediavilla, ano 2012, que se poden consultar os 2 traballos online. Como non se trata de repetir o que fixeron outras investigadoras, centreime no seu labor nos 9 anos que estivo en Compostela, porque apenas fora investigado nestes traballos que citei. Que foi muller que deixou unha pegada, lembrouno María Tobío Fernández en Anacos de vida dunha muller galega. Ela referiuse aos seus profesores, non citou ninguén, dixo, algúns eran bons, outros non tanto, uns tiñan manías e outros eran ríxidos e correctos. E seguiu. E non podo pasar sen falar de Luisa Cuesta, a primeira muller bibliotecaria da universidade e tamén profesora que espertou en min a afección que me durou toda a vida e me axudou a razoar sobre cuestións daquela intocables. En Compostela, alén de facer importantes contributos como bibliotecaria da universidade, ela deu pulo, por exemplo, á Biblioteca América, ocupou unha auxiliaría na Facultade de Historia, ano 1924, ano en que ingresou tamén no Seminario de Estudos Galegos e, posteriormente, na revista Arquivos do Seminario de Estudios Galegos publicaría La emigración gallega a América. Ela fixo tamén interesantes traballos de divulgación na prensa na páxina universitaria del pueblo gallego. Participou como oradora en diferentes actos, aínda que a súa traxectoria fundamental en Santiago foi a de investigadora, que iniciou xustamente aquí en Compostela, sobre a propia universidade, sobre a emigración, a imprenta, impresores e libreiros, bibliotecas, estudos americanistas e inquietudes feministas. Foi outra pioneira como Carmiña e os xornais que sempre estaban atentos a sacar en soltos informativos o excepcional recolleron unha señorita catedrático, porque antes de vir aquí estivera 3 anos en Valladolid, na Facultade de Letras. Non era catedrático, era auxiliar. E o segundo solto del pueblo gallego, pois recolle a primeira lección na Universidade de Santiago e di
que era unha señorita da que nos congratulamos de que sea a nuestra universidade a primeira de España. Non teño a certeza de que fose a primeira, mas desde logo puido ser. A pintora coruñesa María del Carmen Corredoira Ruiz de Varo, máis coñecida como María Corredoira, tampouco é unha descoñecida, si é unha grande esquecida, mas nas primeiras décadas do século XX tiña moita proxección pública. Formouse na Coruña e, cando marchou a Madrid o ano 1914 para continuar formándose, xa recibira unha medalla de ouro en Compostela na Exposición Regional de 1909. De volta na Coruña, montou o seu estudo na Rúa de San Andrés e comezou a mostrar as súas obras nos escaparates e comercios, medio habitual de exposición naquela altura. A segunda exposición de arte galega, que tivo lugar en agosto de 1917, marcou un fito e foi considerada como o inicio da Escola de Pintura Galega. O voceiro Irmandiño A Nosa Terra referiuse á trascendencia daquela exposición como un acto galeguista puro, un ensayo triunfal de nacionalismo artístico. E ali estaba María Corredoira. A partir de 1920 iniciou unha etapa como pintora profesional feito excepcional para as artistas plásticas naquela altura. Cunha carreira expositiva ininterrumpida, fixo a primeira mostra individual en 1925, estivo por toda Galiza e fora de Galiza tamén. A sona e o prestixio alcanzados levarona ao Seminario de Estudos Galegos, que tiña unha sección de Historia de Arte, e ingresou o 27 de abril de 1928 coa presentación do óleo Cabeza, que este que está aquí, unha copia mala que fixen eu a partir dun traballo que publiquei outro día no Sermos Galiza, e entón, ao facer a foto, pois perde nitidez, pero é un cadro que está no Instituto Padre Sarmiento. Tras a Guerra Civil dedicouse sobre todo á docencia na Escola de Artes e Oficios da Coruña e morreu en 1970. Vinculada ao ensino estivo a pedagoga e ensaísta Sara Leirós, que ingresou no seminario en outubro de 1929 co traballo El Padre Feijó, sus ideas crítico-filosóficas, que viu a luz nas publicaciones do seminario. Nacida en As Neves, fixo os primeiros estudos en Pontevedra, formouse na Escola de Estudos Superiores de Magisterio e traballou como profesora especializada sobre pedagogía de persoas con discapacidade, metodoloxía científica e paidoloxía. En 1928 entrou na Escola Normal de Ourense e iniciou unha carreira docente que continuaría na Escola Normal de aquí de Santiago, onde entrou no ano 1945 e onde se xubilou. Alén do desempeño profesional, participou en actividades de extensión cultural como conferenciante e co obxectivo de ampliar a súa formación foi pensionada 2 meses entre abril e xuño de 1936 xunto coas inspectoras Aurora Maceda e Antonia Ortiz, entre outras persoas, para viaxar a Bélxica, Holanda, Suiza, Italia. Aquí están diante do Louvre, ela é a que está de cor escura e un sombreiro, e aquí están no Palacio de Versalles. A estas actividades hai que engadir os libros publicados que, para non perder tempo, puxen aquí. Ligada ao magisterio estivo tamén Josefa Iglesias Vilarelle, que ingresou no seminario en outubro de 1929. Compostelá de nacemento, viviu desde moi nova en Pontevedra, onde obtivo o título de mestra, fixo oposicións e exerceu o magisterio en Carnota, en algúns povos de Pontevedra, até recalar en Mourente, que foi onde permaneceu máis anos. Colaboradora da sección de Pedagoxía do Seminario, preocupouse pola problemática lingüística no ensino e nesa liña saíu do prelo no ano 32, dentro das publicacións escolares do Seminario, o método de lectura, primeiro texto didáctico escrito en galego para o ensino da lectura. Cando o magisterio galego andaba na procura dunha liña de renovación metodolóxica, a aparición dese manual foi acollida de forma desigual. Desde a Asociación de Traballadores do Ensino de Ourense, o mestre Herrero Fuentes sinalou que non tiña nada de orixinal, excepto estar en galego. Porén, desde outros medios, foi acollida con boas valoracións.
Manuel García Barros, desde el emigrado, e está aquí, os soltos del emigrado, os recortes, saudou a súa aparición e puxo de relevo o entusiasmo patriótico, os fondos coñecementos metodolóxicos e o amor á terra da mestra de Mourente. Pola súa parte, Vicente Risco valorou como vantaxe o que era visto como demérito, o emprego dun método tradicional mellorado que favorecería a súa posta en práctica xustamente porque parte do profesorado se formara nos métodos tradicionais. É evidente que desde unha óptica renovadora a aparición do libro non supuxo un salto cualitativo nas publicacións pedagóxicas da época, mais compre sinalar que foi importante que saíse. No terreo social, militou no Partido Galeguista, mais a raíz da discusión sobre a conveniencia de coaligárense coa Fronte Popular, ingresou na dereita galeguista no 36 e fixo parte da directiva. Pilar, como ando de... 5 minutos. Ah, vale. Creo que me chega. Restan 5 minutos. Vale. Un dos membros máis activos do seminario foi o profesor da Universidade e membro da entidade do seminario Isidro Parga Pondal, que dirixiu a sección de Xeoquímica. Parga incentivou a incorporación das mulleres nas equipas de investigación e no propio seminario. Así, Dolores Lorenzo Salgado e Amparo Arango Fernández fixeron investigacións xeoquímicas co profesor sobre minerais, rochas e areas galegas, pouco estudadas até aquel momento. Apenas sabemos nada sobre, ou eu apenas sei nada, sobre Dolores Lorenzo Salgado e sobre Amparo Arango. Só agardo que teña a mesma sorte que tiven con Carmiña Sierra e apareza aí a familia de repente e poña o seu arquivo a miña disposición. Dolores Lorenzo Salgado naceu en Lugo en 1905, onde seu pai, Manuel Lorenzo Gil, exercía como inspector de ensino primario. Estudou na escola normal, fixo bacharelato e trasladouse a Santiago, onde estudou químicas e finalizou a carreira o ano 1930. Pouco antes de finalizar os estudos, presentou o traballo de ingreso no seminario o 9 de novembro de 1929, o traballo que teñen aí o título sobre a magnetita e a ilmenita. Nomeada profesora auxiliar de Química Técnica da Facultade de Ciencias en 1930, 9 anos despois, no 39, solicitou o traslado á Facultade de Farmacia de Madrid. E nada máis podo achegar de momento sobre esta profesora e investigadora. Igual acontece con Amparo Arango Fernández. Son, curiosamente, as dúas únicas mulleres de ciencias da universidade que ingresaron no seminario, das que teño constancia. Tampouco podo achegar datos, como digo, nacida na Habana, o 2 de abril de 1907, de pais emigrantes procedentes de Castañedo, Navia de Suarna. Cursou o bacharelato no Instituto de Lugo e de 1926 a 31 licenciouse en Químicas e en Farmacia. Ao igual que Dolores Lorenzo, formou parte da equipa de investigación de Isidro Parga e ingresou no seminario en outubro de 1929 co traballo asinado en coautoría co científico galego Contribución, está aí tamén, ao estudio dos minerais de wolframio. E non teño máis datos dela. No ambiente universitario, e xa finalizo, no ambiente universitario compostelán da década de 1920 tivo moitísima proxección Pura Lorenzana Prado. Natural de Vilasante, o Sabiñao, mestra e licenciada en Filosofía e Letras en 1928. Unha galega que se moveu en círculos galeguistas con moita capacidade de liderado, que estivo case sempre soa en espazos tradicionalmente ocupados por homes. Ingresou no seminario o 3 de maio de 1930 e fixo parte da xeira para o estudo das mámoas do Sabiñao con Cuevillas e Fraguas, como teñen aí, o que deu pé á publicación Mámoas do Sabiñao, a Anta de Abuime e a Necrópole do Monte da Mora.
cunha brillante carreira docente iniciada na Universidade de Santiago, despois estivo en Madrid, dirixiu o Colexio Loreto, estivo no Instituto Calderón e regresou e exerceu en Tui e Ourense durante a guerra. Regresaría finalmente a Compostela, o curso en 1941-42, como catedrática de Xeografía e Historia e impartiu aulas nos institutos Xelmírez e Rosalía de Castro, do que foi fundadora e directora. Aquí está coa promoción de 1943, ela está no centro. Ao tempo que seguía nunha auxiliaría da Facultade de Filosofía e Letras. Foi nomeada inspectora extraordinaria de ensinanza media en 1956 e abandonou Compostela. Tivo moita repercusión unha conferencia que pronunciou o 3 de maio de 1929, organizada pola Asociación Católica Femenina de Santiago e publicada en 2 suplementos, os números 30 e 31 de Nós, ano 1931. Un acto de signo galeguista no que declarou o amor pola terra, pola lingua de noso, pola literatura, pola arte e onde reclamou o termo nazón para se referir a Galiza, o que non empata ben cos cargos políticos que asumiu durante a guerra. Segundo Alfonso Mato, exerceu diversos cometidos para o goberno de Burgos, entre eles o de depuradora das bibliotecas públicas. E en 1940, o Ministerio de Guerra do goberno de Franco concedeulle a medalla de campaña da retagarda por méritos e servizos. Ben, finalizo aquí coas socias activas, despois, se a xente lle interesa e quer preguntar algunha cousa sobre as que se consideran activas, e na miña opinión non son, pois podemos falar. Grazas. Obrigada. Obrigada, profesora Marco, e tal e como anunciamos, ten agora a palabra a María Jesús Fortes Alén. Vas a estar aquí mellor? Igual estás mellor aquí. Estás mellor aquí, sí. Bueno, boas tardes. Eu quería agradecer tamén ao Consello a oportunidade de dar esta charla e aos presentes a asistencia da mesma. Vou falar dos cursos das actividades de extensión que tiveron lugar, sobre todo, no ano 35. O que son, as actividades en xeral, non? Hai dous, dentro dos principios do seminario, había 3 finalidades ben claras, que era o traballo de investigación, a captación de novos estudiantes para formalos neses traballos de investigación e despois a difusión de todo o que se recollía, o que se estudiaba e así. Eso fixose por varios canles, que son as publicacións, a prensa, a publicidade na prensa, e despois, en último caso, pois están os cursos nos que figuran principalmente a Semana Cultural Galega de Porto, que, máis que un curso, era un congreso entre colegas de 2 países diferentes, e despois o curso de extensión escolar. Tuveron os dous lugar no ano 35, a Semana Cultural Galega na primavera e o curso de extensión escolar nos meses de verán, durante un mes, non? O curso de extensión escolar, que no que me vou a centrar, pois hai que centralo ou contextualizalo tamén coa aparición do patronato da Escola Rural Galega,
que foi unha iniciativa do seminario que o que pretendía era incentivar o mundo campesiño a partir da intervención na educación rural. A Constitución, como está aquí, estaba presidido polo rector da universidade e pertencían a él membros do seminario, da misión biolóxica, de labor galega e despois, o que parece importante tamén, de membros de sociedades agrarias e de migrantes. As finalidades eran modernizar o mundo campesiño, a edición de libros de texto, de libros escolares en galego, fomentando así o idioma tal, a formación de mestres por medio de bolsas, de pensións e todo isto, establecemento de escolas e fomento da pedagogía, que era un tema que estaba empezando a coller moita importancia na actividade do seminario, e propaganda das institucións de pedagogía rural. Así nace o curso de extensión escolar, que se desenrolou entre o 28 de xullo e o 26 de agosto de 1935. Un mes, pero que foi un mes intensísimo, a xuzgar despois polo número de intervencións, o número de catedráticos e profesores que participaron nel e as materias que se impartiron. En xeral, que temos aquí unha foto da sesión de inauguración, de apertura do curso, pois contáronse inscritos oficialmente 119 persoas, pero a asistencia, como estaba aberto tamén a público en xeral, a asistencia á sala do curso estimouse en nunhas 200 persoas. A matrícula costaba 15 pesetas, pero había reduccións para xente que estuvese matriculada na casa do maestro e despois para estudiantes que acreditasen que non tiñan medios para pagar a matrícula. A recaudación foi, con todo, casi de 600 pesetas, co que se pagaron a propaganda, as excursións e todo isto, e impartíronse un total de 56 conferencias, das que 32 foron en castelán e 24 en galego. Este é un tema, en principio, parece que hubo algo de polémica por si se publicitaba só en galego, un galego en castelán e tal. Ao final, acabouse facendo, como explicarei máis tarde, nas dúas linguas, porque o que pretendía este curso era non centrarse en profesores catedráticos galegos, senón que contaron tamén coa participación de catedráticos de fora de Galicia que estaban de paso pola rexión e dixeron, pois mira, podías dar unha charliña sobre o tema. As tarxetas de inscripción son estas que están aquí, que, unha tarxeta, repartíronse por toda Pontevedra. O secretario dos cursos, o que organizou todo, foi Filgueira Valverde. Hubo moitas entidades colaboradoras, como foron pois o Instituto de Pontevedra, foi a Misión Biolóxica, foi as Industrias Masó, foron o Instituto Provincial de Hixiene, a Sociedade Arqueolóxica. Uns en maior ou menor medida participaron todos neste curso, non?
E a prensa foi importantísima. Hai todo un traballo de recopilación que fixo Filgueira de todas as crónicas da prensa do momento, e era prensa tanto nacional como periódicos ABC ou O País, que fixeron crónicas do curso, ou a prensa galega. Pero o que foi realmente importante foi a introdución da radio, da emisora de radio de Pontevedra, que levaba apenas pouco máis dun ano de vida e que se contratou para radiar todas as leccións, co cual o cómputo de Radio Intes incrementou moito non a asistencia persoal, pero o seguimento do curso, non dos cursos. Aquí vemos unha intervención de Cruz Gallastegui cunha charla sobre a mellora das plantas, que era un tema que despois falaremos del. O Instituto de Pontevedra puxo a disposición do curso as súas instalacións no propio instituto. E logo tiña unha residencia de estudiantes que podían facer uso dela os inscritos que viñeran de fora de Pontevedra e que pagaban unha pensión de 150 pesetas por pensión completa e podían facer uso das instalacións deportivas e dos xardíns da residencia. Hoxe en día, esta residencia sigue en pé, o Colexio da Once de Campolongo, en Pontevedra. Está algo cambiada, pero, bueno, é un sitio magnífico, non? Otorgáronse 3 tipos de certificados, que son o certificado de estudios galegos, o certificado de aptitude e o certificado de asistencia. O máis importante era o certificado de estudos galegos, que se tiña que acreditar tras a evaluación dun caderno de traballo que os asistentes iban recollendo, iban facendo a medida que pasaba o curso, con notas sobre as intervencións que escoitaban. Despois, o certificado de aptitude era un intermedio entre o de estudos galegos e o de asistencia. Era para aquelas persoas que non conseguiran o grado de estudos galegos, non o grado superior. E despois o certificado de asistencia era o básico de todos. Do primeiro otorgáronse 15, do segundo 4 e do terceiro, maioría 46. Os cursos, o programa, aquí temos 2 versións do programa. O contido era o mesmo, non? O que pasa que o que está ilustrado co mirador de Samieira estaba en galego e despois fíxose outro máis pequeniño que o contido é o mesmo. Entón, en vez de facer unha secuencia cronolóxica, o que se fixo foi por tipo de intervencións. Por un lado estaban os cursos xerais, que eran leccións teóricas ou prácticas sobre ciencias e humanidades. As prácticas viñan a ser os temas de aplicación, o que lle chaman aquí temas de aplicación. Despois, foi moi importante os cursos especiais para o magisterio, conferencias extraordinarias, aproveitando a presenza de catedráticos foráneos ou personalidades que estaban en Pontevedra ou en Galicia,
como Sánchez Cantón, que estuvo anunciada pero ao final non a pronunciou, ou Castelao, non? Castelao dunha conferencia extraordinaria. E despois as excursións, que foron un broche de ouro a estes cursos e aparte cunha aplicación práctica pois grande. Se vamos cronolóxicamente, os cursos a primeira semana o que predominou foi os cursos de ciencias e de cultura. Aquí o protagonista en ciencias, o protagonista principal foi Osorio Tafal, que dou todas as charlas de ciencias, e despois repartíronse entre Otero Pedrallo, Filgueira Valverde e Sebastián González os temas de humanidades. A sesión inaugural, que me pasei, fixo a Otero Pedrallo tamén, o día 28 de agosto. Despois, a segunda semana empeza a ter unha importancia tremenda as leccións, curso para o maxisterio. E aquí a intervención estelar, a maior parte das conferencias foron impartidas por Manuel Díaz Rozas, que introduciu o análisis dos test que se aplicaban nas escolas, que esos anos o gabinete, a subsección de psicotecnia, estaba implementando para o estudo das aptitudes dos rapaces e así. Entón, Díaz Rozas foi o que pronunciou varias leccións. Despois hubo tamén unha de pedagogía de Álvarez Limeses, e despois, en temas de aplicación, estarían Cruz Gallastegui con unha lección de mellora das plantas, que era o que vimos antes, e os cursos de cultura seguen Filgueira Valverde, Sebastián González e Fernández Villamil en arte galego. Despois, a terceira semana, o que ocorre é que, en vez de Díaz Rozas, tomo o testigo do maxisterio, do análisis dos test, o máis destacado é que entra Iglesias Vilarelle a impartir as leccións sobre pedagogía, didáctica e os test, e despois hai temas moi variados, como de filoloxía, que impartiu Aquilino Iglesia Alvariño, temas de aplicación de ciencias, con Miguel Odriozola, Daniel de la Sota e Pedro Basanta. E despois, Iglesias Vilarelle, que xo citei. A última semana, seguindo cos cursos especiais para o maxisterio, foi importantísima a colaboración do Instituto Provincial de Hixiene de Pontevedra, porque dirixiu unha serie de leccións destinadas a orientar aos profesores, os participantes, asistentes, sobre o estado da hixiene rural e a hixiene escolar. Entón, o listado de intervintes en este campo foi moi grande, porque estaban, por exemplo, Santiago Ruesta, que falou de hixiene rural, Hernández Andueza, que falou de enfermidades infecciosas na escola rural e a tuberculose no medio rural. O doutor Iturriaga, que falou de mortalidade infantil, o doutor Señoráns Calvar, de hixiene escolar, e o doutor Salón de la Hoz, que falou da lepra en Galicia, e o doutor García Cabezas, coa loita antituberculosa en Galicia. Esta terceira semana
Tamén hubo as conferencias extraordinarias de Castelao, de varias persoas, entre os que estaban Castelao, este señor que Martín Cardoso, que era catedrático de Madrid, que impartiu unha charla sobre mineraloxía en Galicia, non? Bueno, nesta cuarta semana tamén o que empezaron a realizar foron as excursións. A primeira foi o 18 de agosto, que foron a mirar como era a repoboación forestal na península do Morrazo, non? Despois de visitar coas charlas pois eso de Daniel de la Sota, que estaba moi implicado no aproveitamento, na difusión do aproveitamento da riqueza forestal de Galicia, porque, el formara parte, fora presidente da Diputación, estaba convencido do valor da pasta de papel, non da madeira para a fabricación da pasta de papel. Despois de visitar a repoboación forestal, baixaron ao lago de Castiñeiras, parece que inauguraron ali unha serie de deportes náuticos, un embarcadeiro e tal, e por eso se conservan estas fotos, e na misión biolóxica, non? Donde está Miguel Odriozola, pois dándolle charlas teórico-prácticas sobre cultivo de plantas, mellora do gando, todas estas cousas que levaban neste instituto, non? E despois hubo outra, do que non conservamos imaxes nin nada, que foron o 21 ou 22 de agosto, que foron visitas por Pontevedra, guiados por Filgueira, por Carro e por Sebastián, e visitaron, por exemplo, as ruínas de Santo Domingo, visitaron tamén o Museo de Pontevedra. Tiñan pensado, no programa estaba publicada a visita ao Mosteiro de Poio e a Illa da Toxa, pero non se realizaron. E despois a última visita foi o 26 de agosto, que foron as fábricas de conservas de Masó, que puxo a disposición dos cursillistas as súas embarcacións para que fixesen un percorrido pola ría, cousa que aproveitou Osorio Tafal, que está aquí enseñando como se facía un análise dos fondos marinos, non? E, por fin, a sesión de clausura que tuvo lugar o 25 de agosto, que foi un domingo, nela interviron Cotarelo Valledor, que está aí falando, que era o que tiña que abrir o curso, pero como non chegou a tempo, fixo un cambio con Otero Pedrallo, entón foi Otero que inaugurou o curso e clausurou no Cotarelo. E tamén interviu, pois, entre outros, Lois Iglesias. Este curso supoño que tenía intención de continuidade, foi o primeiro, e na súa idea eu penso que estaba o de seguir facendo o segundo, o terceiro, o que tal, pero, quedou nesto, que foi o que se fixo con moita repercusión e realmente no que se implicaron todos moitísimo, non? Tanto profesores como público, o sea, un público asistente. Vale. Nada máis.
Obrigada tamén a Xustamente ia comentar que eu, pola miña parte, estaba fondamente agradecida ao xesto da presidenta desta Casa, do Consello de Cultura Galega, por evitarnos a petición nosa esta iluminación. Pero, claro, isto é egoísta, porque aquí estamos baixo a impresión de invernadoiro, podemos empezar a grelar en calquera momento. Pero, naturalmente, o público quen manda ou os representantes desta Casa. Eu, somente, non sei aquí na mesa tamén. Como que irades? A min non, eu estou moi a gusto así. Estáse de maravilla. Así estáse moi ben. Obrigada, sí. Obrigada, entón, igualmente a María Jesús Fortes Salén por tanto como nos instruiu. Xa pon o ramo a esta mesa redonda antes do debate, o coloquio correspondente, Antón Costa, que nos vai ilustrar sobre a galeguización das escolas e a innovación da universidade. Boas tardes a todas e a todos ustedes. Tamén o meu agradecemento á Comisión Científica que organiza o Congreso e ao propio Consello da Cultura Galega. E debo decir que cando se me transmitiu a través do profesor e colega Enrique Monteagudo, digo, teño que volver a falar e escribir sobre isto, a ver que digo, porque hai capítulos do Seminario de Estudos Galegos que son esplendorosos ou esplendentes, que se deixan ver e que se deixan ver mesmo dentro daquela estructura e das dificultades e do propio país, e, sin embargo, ofrece isto, non? O campo educativo, entendido máis, nese aspecto tamén pedagóxico, é débil no campo do Seminario de Estudos Galegos. Incluso diría absolutamente débil. Absolutamente débil. Entón, claro, probablemente, en fin, retrocedemos 3 décadas e había necesidade de adornalo un pouco máis. Neste momento eu creo que podemos decir tranquilamente, era débil, non? Ao xuicio de quen, ao xuicio meu en todo caso, en fin, que levo visto. Tive a ocasión de acercarme por primeira vez ao libro de actas do Seminario de Estudos Galegos. Non podría dicir moi ben se no mesmo ano 1981 ou nos primeiros meses do 82, unha cousa así. O certo que, efectivamente, pois eso me permitiu, creo que permitiu poñer en letra de imprenta, en molde, pois aquilo que había do Seminario de Estudos Galegos na sección de pedagogía que tiña que ver co patronato da escola rural, en fin, o que me referín no meu libro Escolas e Mestres. E sobre a cuestión da sección de pedagogía, pois realmente non avanzara eu máis, nin entrar en máis asuntos, si noutros asuntos que teñen que ver coas distintas problemáticas sociales e escolares durante o primeiro tercio do século, en particular, século XX, ata que en 2010 tive a ocasión de facer un texto publicado en Sarmiento, revista galego-portuguesa, agora era Anuario Galego de Historia e Educación, e que se pode seguir en 2010, donde falo da sección de pedagogía do seminario como un posible laboratorio de reflexión e de elaboración pedagóxica en Galicia. Digo ali en ton positivo sobre a cuestión, por canto que o que tiña escrito ali creo que non se escribira por outros, eu tampouco non avancei máis,
si efectivamente volvíme a encontrar con esa cuestión no momento en que o profesor Ramón Villares me invitou a participar nos textos que contribúen á celebración da exposición que está aberta nestes momentos na Cidade da Cultura, e no catálogo, efectivamente, pois, ali afronteime tamén en primeiro lugar con... Bueno, era realmente este o laboratorio de reflexión sobre a escola galega. Podría selo, si era ou podería selo, non? Bueno, e aí deixo a cuestión neste momento. A continuación, pois, en fin, hai 3 meses, non? Nos pediron, porque máis estábamos na mesa, non? Os que estábamos na mesa, desde o Galo e, en fin, a participar, e este sábado pois publicouse, creo que é un estupendo monográfico, exactamente sobre o Seminario de Estudos Galegos, publicado a través de Sermos, non? E entón, aí xa, digo, bueno, non, algunha cousa teño que repetir, pero quero, a fin, facer algunha reflexión nova, non? E foi a continuación cando Enrique Monteagudo me dice, oi, en fin, coloquialmente, digo, oi, isto ten moi pouco, teño que... Levoume tempo, en fin, ese texto que entregarei, en fin, pasado mañán ao Consello, levoume un certo tempo elaboralo, non? E, bueno, eu mesmo tive esas cousas que ocorren na vida, non? Que, en fin, nesa asamblea ou fundacional do novo Seminario de Estudos Galegos, na que eu, en fin, como advenidizo en aquel momento, eran señores maiores, é dicir, estamos falando do ano 78, non? E recordo que Isaac, ali no auditorio do Museo do Pobo Galego, dixo, e hai que incorporar algúns novos. E eu falara, e entonces os novos que nos incorporáramos àquela comisión xestora, e eu me vin de Rondón, fui afortunado neso, debo dicirlo, pois era Antón Santamarina, con moitos dereitos, Santiago Jiménez e eu mesmo, non? E iso, pois, me permitiu a mí mesmo ter un contacto humano tamén moi próximo con algunhas das persoas que formaran parte do primeiro Seminario de Estudos Galegos, non? Do auténtico, diríamos, non? O primeiro é importante o Seminario de Estudos Galegos, oílos, comentar, etc. Entretanto, tamén debo decir que máis alá da esculca estrictamente documental, de arquivo ou de papeles ou de prensa, pois tiven oportunidade, estas cousas tamén que por inquedanzas xuvenís, de tomar contacto primeiro en correspondencia e logo de vernos en un momento en que tiña un ictus e apenas non podía falar, con ben Xosé Ramón Fernández Oxea, pero efectivamente nos temos un carteo do ano 74, igual que un carteo breve, pero, en fin, interesante, con Núñez de Búa no ano 78, non? Eu creo que foi, debeu ser o Paz Andrade que me dá o enderezo, eu escribo a Núñez de Búa, e Núñez de Búa escríbelle a Valentín Paz Andrade preguntando quen é ese. Sí, porque eso souber indirectamente polas cartas que quedan por aí, non? Bueno, era un pouco isto para decir, en fin, en que circunstancia. Ahora escribín con sistematicidade, máis da que emprego aquí, que decidín falar así, dun modo máis directo, facer unha especie de estado da cuestión, co cal, en fin, hai referencias bibliográficas de diversas persoas miñas, etc. Decía hai un momento, e digo agora, e escribín, que visto os ollos de hoxe, nosos, o Seminario de Estudos Galegos de 1923-1926 é unha realidade pasada, é unha semente
semente que vai fructificando de modos diversos a futuro, que é dicir tamén durante o tempo do franquismo, non? É símbolo. É símbolo. Entón, no conxunto das seccións do Seminario de Estudos Galegos, pois hai seccións que son con plenitude ou dunha forma moi notable, son realidades, son sementes, son símbolos, non? A parte educativa e a parte pedagóxica, vou dicir, na parte educativa, realidade, semente e símbolo, non? Na parte pedagóxica, digamos, hai pouca realidade, hai pouca semente, probablemente a culpa tamén a ten moitas décadas de franquismo que ocasionan unha damnatio memoria importantísima, non? E entón é un pouco máis o símbolo, non? Quero, desde este marco, indicar que en moitos aspectos as tres primeiras décadas, se queredes, incluso 3 e media, cando menos, non? Do século XX son décadas na sociedade española, na sociedade galega, conflictivas, pero son décadas creativas e constructivas, son décadas de contraste, son décadas con elementos moi dinámicos, tamén, non? Acertou Mainer cando, do punto de vista literario, falou da idade de prata. Pero creo que acertou, e unha idade de prata que se estende a máis dominios da vida social, da vida cultural, da vida intelectual, non? E así tamén ocorre, cunha mirada no conxunto do Estado español, incluindo tamén a Cataluña, para isto que vou dicir, non? O caso vasco conozo eu menos, non? É un tempo importante. É un tempo en que o sistema educativo nacional español, que se construe, que se solidifica, que se diversifica, que, con todas as dificultades que son moitas, o que si é certo é que na España rural, na Galicia rural, claro, hai unha densa problemática de non acceso á escola, diríamos, de non escolarización, de moi desequilibrada alfabetización masculina e femenina. Non metamos agora o tempo en falar das penurias da escola, non? Da existencia todavía de mestres de ferrado, escolantes, non? En fin, non falemos deso, xa o sabemos, non? Xa o intuímos, non? Pero non é menos certo que dende que nace o século, pois temos xa cando menos 2000 mestres e mestras, máis mestres que mestras, non? Con distinto grau de formación, rudimentaria aínda, pero que a partir dun Real Decreto de 1914 hai un esforzo razonable de mellora institucional, oficial, da formación inicial do profesorado. Que unha parte do profesorado que chega ao tempo da República con algunha ansia de transformación escolar son sobre todo aqueles que empezaran a formarse como consecuencia deste Real Decreto de 1914 que empeza, son 4 anos de estudio e que está á volta do inicio dos anos 20 está dando os seus primeiros efectos na formación do magisterio, nun momento en que todavía a maioría dos mestres todavía do profesorado cobra mal, cobra pouco, todo iso vai, pero o que debemos sinalar é que o mundo escolar comeza a estar presente na realidade social galega,
comeza a estar... E comeza a existir conciencia profesional de un corpo profesional, de ser mestre, mestre nacional, mestre ou mestra nacional. Deficiencias a parte. Igual que hai que sinalar que o tempo da dictadura, mala desde o punto da dictadura primeira, mala desde o punto de vista democrático, da liberdade, da creatividade, en fin, etcétera, tal, pero é un momento en que hai un impulso á creación de unidades escolares e á ramificación e a estandarización, en fin, a presencia da escola e a presencia de mestres, homes ou mulleres. Como digo, todavía máis homes que mulleres, pero que, bueno, neses anos 20, diríamos que empeza a cheirarse, a acercarse un ao equilibrio, non? Na altura de 1930-31 son 4.000 mestres e mestras, o sea, e son 6.000 e algo no 36. O sea, teñamos un pouco estes referentes, non? Isto que falamos de mestres. Pero nese tempo as cidades galegas, as capitales da provincia, Santiago de Compostela teñen instituto. As cidades galegas, capitais da provincia, Santiago de Compostela teñen escola de magisterio. Nos casos masculina, noutros casos femenina. E hai alumnos. En moitos casos, vou dicir así rapidamente, desgraciadamente, por matrícula libre, co cal era prepararse na casa, en Chantada, en Silleda, en non sei que, e ir aos exames, co que tiñas, en fin, probablemente a formación recibida máis de apuntitis, diríamos, aquel libro, aquel manual que había que saber e, en fin, valeirar nun exame e adquirir o título de mestre, non? Non sempre era así, pero dunha forma, sí, estadísticamente, maioritariamente e infelizmente, porque dá unha peor formación pedagóxica. Pero, entretanto, ao longo dos anos 20, ocorre que unha parte do profesorado destas escolas de magisterio xa pasara por Madrid, pola Escola de Estudios Superiores de Magisterio, e empeza a ter outra visión. Unha visión máis conformada, máis europea tamén, ou máis internacional, ou máis próxima ao que é, con comiñas, a ciencia pedagóxica, ou os estudos, ou a formación sistemática de carácter pedagóxico. E, claro, Galicia, aínda no tempo da República, ten unha rede de centros de formación profesional mínima, é dicir, mínima comparativamente ten xa, vamos a Coruña, vamos a Vigo, vamos a Ferrol, hai xa algo de estructura de formación profesional, digamos que é mínima en contraste, en comparación con algunhas outras rexións ou comunidades do Estado, non? Temos as bibliotecas provinciales, o inicio de archivo, consolidación, en fin, etcétera. Quero con isto sinalar que a altura da creación do Seminario de Estudos Galegos dos anos 30-31, no final dun período político e inicio do outro, hai unhas redes escolares, hai un sistema educativo que alcanza xa a razonable porcentaxe da poboación masculina e femenina. Ademais, temos que pensar que están os colexios privados, maioritariamente, bueno, non diría maioritariamente, unha parte dos vos, hai que entender con moitos matices, aquí chamo bo colexio, de Quiz, na Coruña, ten matices. A cuestión este é laico, outros son de carácter religioso. Pois hai un número relativamente apreciable de pequenas academias, de pequenos colexios, de carácter privado. Isto tamén está aí. Están as escolas dos emigrantes ou das sociedades de instrucción e, en fin, temos algo de alguna presencia das sociedades obreiras e escolarización. O sea que hai un pouco contar con todo ese conxunto de redes. E
E hai que contar con que a altura de 1923 volvo a eso, no conxunto europeo está habendo minoritario, pero cunha certa presencia, cun certo eco sociolóxico, un movimento de renovación pedagóxica, de renovación educativa ao redor do mundo da nova educación, da escola nova. Esta mañán, en fin, alguén citaba a Montessori, a de Crowley, a Freinet, a Piaget, a Claparède, a Beauvais, a Audemars, en fin, hai un conxunto de unhas 15 figuras no campo médico escolar, psicolóxico, psicoloxía escolar, pedagóxico, de homes e mulleres, máis homes que mulleres, que son impulsores de centros educativos novos, nuns casos, ao mesmo tempo son creadores de textos de reflexión sobre a experiencia que viven, noutros casos son persoas que están en laboratorio universitario de psicoloxía experimental ou de psicoloxía educativa e que fan estudios positivistas sobre distintas cuestións que afectan ao desenvolvemento psicosocial, o desenvolvemento biolóxico, en aquilo que considerar que é en que consiste a natureza infantil e a natureza juvenil, e cales son as aptitudes, as capacidades, os recursos, e cales deben ser os procesos metodolóxicos que se articulan en distintos campos didácticos para traballar e formarse. O sea que hai dito así, sintetizando en última, hai unha literatura pedagóxica relativamente extensa. Dous, hai unha literatura psicopedagóxica relativamente extensa que, dende o ano 1910, poñamos así, ata 1930, sin esperar a Segunda República, nesos 20 anos, é unha literatura que se traduce ao español, se non se xenera aquí. E hai algún galego que intervén nesa cuestión. Eloi Luís André, por exemplo, que no ano 31 falaba dunha Universidade Nacional Galega, o señor que tamén hai que contar esa cuestión. Ou, en fin, no ano 19, a introducción a la psicología pedagógica, moi ben, sí, de Viqueira, non? En fin, así poderíamos un pouco seguir, non? Entón, todo ese movimento psicopedagóxico coincide, ademais, con outra cousa. Hai un debate de políticas educativas. No ano 18, Luzuriaga, primeiro congreso non quero dicir, direi no a secas nada máis, congreso do PSOE. Aí presenta as bases de un programa de instrucción pública de política educativa, Lorenzo Luzuriaga, un home versado, influenciado pola Institución Libre de Enseñanza, un teórico, un formado, un home que traducía textos do alemán nestas materias. Presenta, por exemplo, todo un programa de como entender e con que cuestións hai que enfrentarse na educación. Hai que enfrentarse a escolarización debe ser pública, debe ser gratuita, debe ser universal. Que significa pública? Que significa gratuita? Que significa unha educación democrática? Que significa unha educación renovada? Debe haber coeducación, non debe haber coeducación, debe haber liberdade de cátedra ou non, debe de haber pluralismo na vida organizativa dos centros, como organizar os centros desde o punto de vista da graduación escolar ou non, da súa xestión e da organización. Queres dicir que iso que se está planteando no ano 18 a escala española e con a mirada partidaria en esos momentos, son reflexións, é dicir, como hai que construir a educación, como hai que construir o sistema educativo en Galicia. E iso dá algunhas pinceladas Viqueira, nos seus textos de 1917-18, porque 19 xa entra en cuestións técnicas que son moi importantes, pero xa non responde un pouco a isto. E despois de Viqueira, é o ano
21, se non me equivoco, sí, vamos a ver. Efectivamente, sí, non? Vicente Risco, o plan pedagóxico para as escolas. Pero o plan pedagóxico para a escola de Vicente Risco está pensando o plan pedagóxico para a escola rural, para a escoliña rural. Non se mete en ninguna outra cuestión. E desde aí avanzamos. Temos a ditadura, non permite claramente falar destas cousas, e cando chegamos á Segunda República, digamos que é invasiva tamén en toda a realidade xeográfica e social española, é invasiva o primeiro bienio, porque hai unha catarata de medidas para a transformación escolar, que ten que ver coa lingua nas escolas en Cataluña, que ten que ver co laicismo, que ten que ver co sentido de escola pública, que ten que ver co entendemento metodolóxico da escola activa nas escolas públicas, que ten que ver coa cerre das escolas xesuítas, que ten que ver cos estatutos de autonomía, claro, cos poderes regionales ou autonómicos, que ten que ver, en fin, con un montón de cousas, non? E as xentes do seminario son maioritariamente profesores, non? E son, como profesores, son extraordinarios, en general, desde o punto de vista dun exercicio de pedagogía social, un exercicio de educación social que é innegable, que é a favor de sanar, incluso sanar a identidade propia, non? Sanar a identidade das persoas, reconcilialas, non? E favorecer a galeguización. O sea que esa parte de aí, de educación social, de pedagogía social, está perfecto, non? Pero logo, bueno, e como construímos? Queremos construir unha Galicia, en fin, nun Estado federal, verdad? E unha Galicia autonómica, como enchemos de contido eso, non? Non foron capaces de avanzar, non? Porque, claro, primeiro, quixeron, hai ideas para montar o seminario, para montar, a sección de pedagogía no ano 28, pero non avanza, será no 33. E chaman a quen? A Manuel Díaz Rozas. Quen era Manuel Díaz Rozas? Era unha figura prestixiosa, pero no campo da orga, sobre todo. Todo aí, non? Nese campo non... En fin, esta mañán, cando se falaba dos presidentes das seccións que eran nacionalistas, menos dous, un desos que non era Manuel Díaz Rozas, non? Que, sin embargo, quen era? Era a figura, o inspector xefe da provincia, inspector xefe de ensino primario da provincia da Coruña, que desde o primeiro momento, na Coruña, e Rogelio Pérez González, de Roxerios, na provincia de Pontevedra, os dous inspectores que desde o primeiro momento dixeron Galicia debemos ter poder político na construción das nosas escolas. Asumimos a autonomía desde o primeiro momento, desde o ano 31, cousa que para moitos mestres era difícil. Era moito difícil de asumir eso, unha larga inculcación ideolóxica en sentido contrario, pero non só eso, sino incluso pola memoria, aquelo de pasas máis fame que un mestre de escola, aquelo estaba presente nos poderes locales e pasar fame, regularizar a vida desde que hai unha administración central. O sea, poñer isto en orden levaba tempo, o sea que a propia, xa o escribín, ratifico aquí, foi a propia república que fixo republicanos aos mestres, menos algúns, claro, sempre hai algúns que son republicanos desde un principio, non? Como? Creo que estou agotando o meu tempo e habería moito que dicir. Pilar, déixame decir o seguinte, entreguei aí exactamente. Exacto. Eso é. Como está no público, construín unha táboa, pois vai a ir agora, porque nunca a fixera, e entón queres dicir que esta é máis completa, non? Titulei Feitos e Procuras, porque hai unha parte aquí de que son feitos, pero outra parte son procuras. Intentamos crear unha serie de libros. Filgueira dixo, debemos facer un libro de 100 páxinas, un de historia, outro de lingua, outro de non sei que, outro non sei que. Maravilloso. Pero non se fixo ningún. Quer dizer, faguemos as escolas do ensino galego.
maravilloso, a Irmandade da Fala da Coruña, non? Pero ningunha outra se sumou, e a Irmandade da Fala da Coruña, se non é Casal, que dice, por leches que se fai unha escoliña, e que a manteño eu, non se avanzou máis. Quero dicir que temos ese período, non está sobrado de ideas e de realizacións no campo pedagóxico, e, sobre todo, dificultoso en levar adiante as ideas e as propostas. Xa vedes aí que aí aparece Vicente Risco, que é un home importante en tantas cousas da cultura galega, no campo pedagóxico non é, non ten, non? Losada, que crea ese seminario de Pontevedra, e Losada probablemente sabía algo que Filgueira contou máis veces, e que eu quería contar e que hoxe pasou, non? A recordar ao Padre Sarmiento. Padre Sarmiento, cando fala dos aletófilos, hai que dispoñer unha dúcia de aletófilos que deben estar sustancialmente en Santiago de Compostela, e de Santiago de Compostela sair a facer as xeiras, para papeletear e a continuación construir os libros, non? Eso xa o decía o Padre Sarmiento, non? Filgueira aparece moito, pareceme perfecto, pero en todo caso non era de formación pedagóxica el directamente, non? E está ben, non? Bueno, tedes aí, en fin, a lista. Termino dicindo con tres cousas, e tres cousas nun minuto. A altura do 35-36, temos tres actores posibles en presencia en Galicia. Un actor que está deficientemente conformado, que é o liberal republicano. Díaz Rozas, eu creo que está aí sobre todo, con ideas e perspectivas pedagóxicas. Outro é o cenáculo, direino así, do seminario, con tamén media dúcia de personas, e outro, con carga e importancia sociolóxica, son os mestres e as mestras que dende o ano 32, sobre todo, en fin, nese período, salvando o período central, que se incorporan ás asociacións de traballadores do ensino e que en maio de 1936, nun congreso vigués, forman a Federación Galega de Traballadores do Ensino. E a Federación Galega de Traballadores do Ensino, que elixe a Apolinar Torres, que ten a Fray Villanueva, que ten a Luís Soto, e que quere lanzar a primeira revista pedagóxica en lingua galega, ademais, a Escola do Traballo, con esa referencia á pedagogía internacional. O laboratorio, a sección de pedagogía, do Seminario de Estudos Galegos, tiña capacidade, podería ter capacidade de ensamblar esas dúas pezas. Si, ensamblando esas outras dúas pezas con eles, entón podería ser a sección de pedagogía o laboratorio para xenerar realmente a escola galega en sentido xenérico que se precisaba. En fin, veu o 36, veu o franquismo, o golpe de Estado, e iso se paralizou. Non falei nada, e non podo dicir xa agora aquí, o laboratorio de psicotecnia. O laboratorio de psicotecnia foi un labor ben intencionado, pero con moi insuficientes bases para que saíra adiante. E entón, efectivamente, neste momento hai uns 200 e pico de exercicios de nenos ao redor de TES, pero, en fin, é unha labor incipiente, quedou coartada, ten todo o valor simbólico para que hai que interpretar, e eu no texto escrito falo sobre a cuestión, pero non outra cousa. O método de lectura, pequeniña cousa, non o perdono. Quero dicir, moi boa intención tiña a Josefa Iglesias Vilarelle, ninguén se metera a facer un método en galego, pero o que escribe e o que elabora está como se o tivera escrito en 1880 ou así,
non valía para traballar, desgraciadamente. Isto é o que hai. Obrigada ao profesor Antón Costa e para o distinguido público resistente que nos acompaña, pois fica aberto o coloquio, o debate, en fin, as preguntas ou comentarios que quixeren facer sobre unha carga informativa tan potente como a que aquí acabamos de escoitar. A xente está cansa despois de 3 horas. Sí. Co calor que vai, Bueno, pero non hai que evitarlles non lle evitemos as preguntas. Non, eu non evito nada, pero digo que a xente está cansa desde as 4:30. Adiante. O profesor Díaz Cierro. Unha pregunta que non sei se é para Fortes ou para Costa, en relación cas fichas do laboratorio psicotécnico, se se conservan no Museo de Pontevedra, cantas son e que en condicións están. E a segunda é unha información que teño leído nunha historia, para mí moi boa, un libro sobre a historia da psiquiatría en Ourense, un libro bastante amplo, eu creo que moi documentado, que di, facendo referencia a Nogales, que é un dos membros do gabinete psicotécnico do seminario, que a psiquiatría infantil comezou no seminario de Estudios Galegos ao Aveiro desta sección de pedagogía. Só di este historiador da historia da psiquiatría de Ourense. Entón, que valoración, digamos, ten as dúas cuestións que pregunto que están relacionadas, evidentemente? Eu falarei, pero probablemente María Jesús. A ver, as fichas do gabinete de psicotecnia sí que se conservan no arquivo do museo, pero a verdade é que debía haber moitísimas máis. Debía haber. Son moi... Bueno, temos mostras de todos os tipos de test que aplicaron. O de dibuixo, o de cálculo, o de comprensión lectora, o de galego e o de inteligencia de Ballard. E o de Ballard, sí, o de Ballard, que teñen nombres e sempre me confundo uns con outros, non? Aplicados en distintas zonas de Pontevedra. Bueno, de Pontevedra, de fora de Pontevedra, por exemplo, hai algúns que son da zona de Ponte Caldelas, hai outros que son moi poucos que se fixeron en Fisterra, que están datados, porque todas as fichas levan a data, non? O nome do colexio, a data e tal. No 36, en Fisterra, cando foron a Fisterra. Pero son mostras moi soltas, non hai unha secuencia impresionante. Menos os de Godenú, que son os de dibuixo. Sí, da figura humana. A figura humana, que é moi curioso, non? Porque era un intento de evaluación da capacidade dos rapaces a partir dos dibuixos que facían non funciona. Da representación humana, non? Entón, son moi simpáticos, porque, claro, había que valorar se a figura estaba de frente e as pernas as poñían de perfil. Entón, eso, hai unha tabla de 90 puntos que servían para evaluar como os rapaces representaban a figura humana e como se evaluaba esa capacidade que tiñan. Claro, é emblemático, non dá para un estudio en profundidade, porque, bueno, tampouco temos, eu polo menos, non sei se Antón ten argumentos xa para entrar en profundidade de análise das respostas, non? Porque eu non son experta en pedagogía.
sei que son simpáticos, que, bueno, que poñen aí que poñen, por exemplo, unha figura, ten aquí como unha serpentina e despois unha flecha de estómago, intestino, Son moi simpáticos, pero, claro, cada un interpretaba. Eso sí que son, hai unha secuencia bastante continuada, porque facíase por grupos de idade e tal. E si, desos temos unha secuencia de edades desde 3 anos hasta 12 ou 13 anos, non? Claro, a calidade vai medrando. Pero o resto son moi anecdóticos, non dan para unha pena. Unha pena porque deberon perderse un montón deles, bueno, esos atopámolos aí destas cousas que pasan no museo, que están, que un día se te ocurre arreglar un despacho, un almacén, e aparece un tesouro. Esos tes apareceron fora de todo fondo, descontextualizados totalmente. Supoñemos que os tiña Filgueira, pero poderían ser cousa tamén de Iglesias Vilarelle, non sabemos como chegaron ao museo. Non sabemos. De Nogales. É un médico do Beres. Non. É o segundo apelido, ten un primeiro apelido, pero non me lembro cal é, e de Nogales. Digo eu algo máis ao respecto. É precisamente o que lle sirve a este historiador para decir que o infantil comenzou digamos, o abeiro da sección de pedagogía. Eu creo que é correcto decir que eso vamos a ver, a cuestión eu conocía e sabía que había esa documentación, pero sempre con outras tarefas e con outros funo deixando, pero si teño intención antes de que acabar este ano de meterme na cuestión das figuras para valorar, non? No que agora, no que neste momento sei, digo eu en dous planos. Un plano. A escala internacional, dende 1890, hai un desenvolvemento importantísimo na elaboración, na docimoloxía, na elaboración de testes, na elaboración de probas que permite achegar conclusións sobre o grado de desenvolvemento en aptitudes, en intelixencia, según criterios de época, en distintos alumnado, en distintos nenos ou adolescentes, e que, sobre todo, construíse internacionalmente unha variedade grande, moi amplia, de centos e centos de probas para observar, por exemplo, cando hai necesidades educativas especiais, o que antes se chamaba anormais, grados de anormalidade, que se construyen para examinar capacidades de audición, capacidades de visión, capacidades de tacto, o coeficiente de inteligencia, en fin, con todo eso o de Binet, probas de madurez de lectura, a prova de Galí, a catalán, probas de rapidez de cálculo, de Claparède, en fin, etcétera, etcétera. E todo eso, aquí en España hai dous puntos, Madrid e Barcelona, onde se está traballando. E en Barcelona traballase, ademais, con sentido catalanista, ligado aos traballos da Mancomunitat e da sección de pedagogía, tamén, da Generalitat, ou da Universitat, en conexión con a Generalitat. E iso chega como eco, eu non teño conocimento que ningunha profesora ou profesor de pedagogía das escolas de magisterio de Galicia se metera con esta cuestión e ata o tempo da República.
brevemente, para citar, para explicar, é que se saiba algún tipo de experimentación, creo que non se deu, fora da liña de traballo que abriu Antonio Iglesias Vilarelle, que ademais non era nin psicólogo, nin psiquiatra, nin estrictamente pedagogo. Nese momento é profesor de música na Escola de Magisterio, e aí crea un seminario de... Claro, pero el ten preocupación, Iglesias Vilarelle, por esta cuestión, e por esta cuestión reúne consigo algún mestre e un equipo de 4 ou 5 personas que xeneran un seminario, e un seminario de traballo de formación, pero estamos falando, neste caso, infelizmente, non? Estamos falando do ano 34, non? E entón, claro, 34 e 35 que fan as probas nas terras de Deza e nas terras de Fisterra e que se reúnen uns 200 ou algo así traballos de testes e de respostas de neno. Pero faltanos, desgraciadamente, por que queremos facer isto? Quen explica un pouco xenéricamente por que queremos facer isto é Díaz Rozas nas conferencias das conferencias de Pontevedra, non? Mesmo Díaz Rozas, por el propio non o ten escrito, o que sabemos que Díaz Rozas ten unha biblioteca internacionalizada e que na súa biblioteca o que ten que ver con isto está moi presente, non? Non sabemos nada sobre esa cuestión. Eu non sei nada. Daquela poñemos o ramo, levantamos o campamento. Pacíficamente. Moito ben. Como decía. Na xornada de mañá eu non lamento non poder acompañar a continuación das xornadas por varias citas na miña cidade de residencia, Coruña, así que os mellores desexos para todas e todos vostedes. Moitas gracias.